Bos días a todos e a todas, señoras e señores deputados, funcionarios, medios de comunicación. Imos dar comenzo á sesión ordinaria da Corporación da Excelentísima Diputación Provincial de Lugo correspondente ao pleno do mes de novembro de 2021. Comenzamos polo primeiro punto do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 26 de outubro de 2021. Non sei se hai alguma cuestión á acta. Non hai nada, por lo tanto, dámola por aprobada por unanimidade. Gracias. Pasamos ao punto número 2, que é toma de posesión do señor diputado provincial, don José Fernández Vázquez. Pídolle a don José que se incorpora aquí ao centro do salón que coloque a man sobre a Constitución e vou dar lectura ao informe da Secretaría Xeral. En relación coa toma de posesión do señor diputado provincial don José Fernández Vázquez, emítese o seguinte informe. A ver se o señor fotógrafo me permite verlo, porque senón non podo ver. Con data 5 do presente mes de novembro, recibes escrito da Xunta Electoral Central designando a don José Fernández Vázquez como diputado provincial. Así mesmo, con data 11 de novembro de 2021, don José Fernández Vázquez presentou na Secretaría Xeral da Deputación Provincial a declaración de bens patrimoniais e de incompatibilidades e de actividades, que toda a documentación necesaria é suficiente para acreditar a súa personalidade. Tendo en conta que don José Fernández Vázquez cumpriu con todos os requisitos necesarios exixidos pola legislación vixente, procede que se lle dea posesión do cargo de diputado provincial da Corporación de Lugo. Por tanto, pregúntolle, xurades ou prometedes pola vosa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de diputado provincial con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Acaba vostede de perfeccionar o seu cargo de diputado provincial e imos a proceder a facer entrega dos atributos que lle son propios. En primeiro lugar, se quere firmar no libro de honra, xunto co resto dos diputados, por aquí, en calquer hueco destos. Un poquito. Sí. Llevas o pin, como este que temos aquí todos, e tamén un pin ca bandeira, podes utilizar calquera deles. E tamén o diploma acreditativo, e despois nos deixas, se explicaron, creo, para poder é que igual para todos os demais. Así que, nada boa, benvido a esta casa, podes tomar posesión do teu escaño. Parabéns, benvido. Moi ben, pois benvido, don José. E
que traballe vostede moito polos veciños da provincia de Lugo. Benvido a esta casa. Continuamos ca orde do día. Pasamos ao punto número 3, que é unha proposta relativa á cambio de titularidade de 5 vehículos a favor do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do Servicio contra Incendios Forestais e de Salvamento. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno correspondiente al día 25 de noviembre de 2021 y vista la propuesta de la Presidencia, la Comisión Informativa dictaminó favorablemente la propuesta y se eleva al Pleno para su aprobación si procede. Muchas gracias, señora secretaria. Non sei se hai alguna intervención. O señor Castiñeira xa me dixo que non iba a intervir. Non sei o resto dos portavoces. Tampouco. Por tanto, sometemos a votación o punto 3. Votamos. Ahora. Moi ben, votos emitidos 25, votos a favor 25, aprobados, por tanto, por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é proposta de aprobación se procede da adenda de modificación do convenio de colaboración entre a Diputación de Lugo e o Concello de Monforte de Lemos para a financiación, execución e entrega das obras de proxecto de mellora na rede de saneamento urbano de Monforte de Lemos, Rúa Santa Clara, Veiga, Juan Montes e Padre Feijóo. Isto, como vostedes todos saben, trata simplemente dunha reanualización de que solicitou a Confederación Hidrográfica. Non sei se por parte dos grupos hai alguna intervención. Non, pois sometémola tamén a votación. Así que votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, apróbase tamén por unanimidade este punto. Pasamos ao punto número 5, que é proposta de aprobación se procede da segunda adenda do convenio interadministrativo entre a Excelentísima Diputación Provincial de Lugo e o Concello de Lugo para a execución do proxecto Lugo Biodinámico, planificación dun barrio multiecolóxico como modelo de resiliencia urbana para a cidade de Lugo, presentado polo Concello de Lugo á convocatoria LIFE 2014, subprograma Acción polo Clima. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno de data 25 de noviembre de 2021. Vista la propuesta de la Presidencia, se dictamina favorablemente y se eleva al Pleno para su aprobación si procede. Muchas gracias, señora secretaria. Creo que tampouco hai intervencións en este punto. Por tanto, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, apróbase tamén por unanimidade punto número 5 da orde do día. Pasamos ao punto número 6, que a aprobación se procede do proxecto de orzamento da Excelentísima Diputación Provincial de Lugo para o ano 2022 e documentación que se acompaña. Dictamen da Comisión. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Economía, Recaudación, Facenda Especial de Contas y Asuntos del Pleno, correspondiente al día 25 de noviembre del actual, y vista la propuesta de la Presidencia en relación con este punto, se informa favorablemente la propuesta presentada y se propone al Pleno su aprobación si procede. Moitas gracias, señora secretaria. Para expoñer o orzamento, o conxunto do Pleno, ten a palabra dona Mayra García. Moitas gracias, presidente. Bo día, señoras e señores deputados, persoas que nos acompañan no público e tamén aos que nos siguen por streaming. Os orzamentos da Diputación de Lugo para o ano 2022, que hoxe sometemos a debate e a aprobación do Pleno,
ascenden a máis de 100 millóns, concretamente a 100.165.599,49 euros, incluído o orzamento da propia entidade e tamén o do Consorcio de Bombeiros. Os presupostos suben en máis de 7,7 millóns de euros, o que supón un incremento superior ao 8% con respecto aos deste ano 2021, sobre todo debido ao aumento das aportacións do Estado, que concretamente medran en 6 millóns de euros. Como vimos facendo dende o inicio de mandato, traemos ao pleno os orzamentos en tempo e forma para que poidan entrar en vigor a principios do mes de xaneiro, unha prioridade que nos marcamos como Goberno porque só desa forma son realmente útiles e eficaces para a provincia. Os presupostos da Diputación para o ano 2022 son os máis altos da última década e son claramente inversores e sociais. E digo isto porque a subida que experimenta o conxunto do orzamento pois tradúcese fundamentalmente nun incremento do capítulo de investimentos reais, que sube en máis dun 23%, do capítulo de transferencias de capital, que sube case nun 10%, e do capítulo de gastos en bens e servizos, que sube un 13%. Ademais, as partidas dedicadas ás políticas sociais suben máis dun 12%, como explicarei máis adiante. Son uns presupostos feitos dende o rigor, por un goberno sólido que ten un proxecto moi claro para a provincia e que están pensados para seguir mellorando e ampliando os servizos públicos, sobre todo no rural, e seguir apoiando tamén a recuperación económica da provincia en colaboración cos concellos e tamén co tecido social e económico. Para conseguilo, reforzamos as 4 liñas de actuación prioritarias, que son as políticas sociais, a cooperación cos concellos, o apoio aos sectores productivos e a mellora da mobilidade. No apartado de políticas sociais, nestes orzamentos volvemos a subir de forma moi importante a consignación económica. En concreto, pois aumentan máis dun 12% ata alcanzar os 34 millóns de euros, o que representa máis dun tercio do total do orzamento. En xeral, suben todas as partidas vinculadas ás políticas sociais, aínda que o maior incremento se dá pois no caso dos centros de atención aos maiores, cun 20% máis, que neste ano 2021, porque continuamos desplegando a rede provincial de residencias públicas. Hai que recordar que das 3 residencias que había ao principio do mandato, situadas en Trabada, Ribadeo e Pol, pasamos a 7 coas que contamos a día de hoxe, porque nestes 2 anos abrimos 4 residencias na Fonsagrada, Castroverde, Piedrafita e Meira, e a nosa previsión para o ano 2022 é poñer en marcha outras 2 residencias, a de Navia de Suarna e a de Rivas de Sil, ao tempo que continuaremos traballando nos proxectos que xa temos iniciados. Este Goberno provincial continuará cumprindo, como fixemos ata de agora, cos compromisos adquiridos cos concellos en materia de residencias. Sin embargo, hai que dicir que seguimos botando en falta a colaboración por parte da Xunta de Galicia, que non aporta recursos económicos nin para a construción nin para o funcionamento destes centros, así que dende aquí aproveitamos tamén para reclamar unha vez máis á Xunta que colabore con estes centros, porque hai que salientar un dato que é fundamental, que as 7 residencias que temos postas en marcha, a día de hoxe creamos 200 postos de traballo en concellos rurais, e hai que destacar tamén que a maioría deses postos de traballo pois son para mulleres, non? Que somos fundamentales precisamente para fixar población no rural. Xunto aos centros de maiores, no orzamento do ano 2022, seguimos tamén dotando recursos para prestar o servicio de teleasistencia domiciliaria e o servicio de axuda no fogar, con 2 millóns de euros, neste caso, pois a través do Plan Único. Por outra banda, no que respecta á cooperación cos concellos, nestes 2 anos que levamos, pois reforzamos o papel da Diputación como unha administración fundamental para achegar recursos aos veciños a través da cooperación cos concellos. No ano 2022 imos manter o Plan Único como principal instrumento de cooperación da Diputación, que, como saben, pois é un plan que está dotado con 11 millóns de euros, que se levará ata os 21 millóns e medio coa incorporación de remanentes, como se fixo sempre con este programa de investimentos, e, dende logo, pois aquí tamén reivindicamos unha vez máis a necesidade da Xunta de Galicia de contar con un sistema de reparto xusto dos fondos públicos.
Polo que respecta ao apoio dos sectores productivos, pois a través do Plan de Impulso de Economía da provincia, deste plan destinado para favorecer a recuperación sostible do tecido productivo frente ao impacto da crise do COVID con medidas de apoio, promoción e investimento, queremos destacar a subida dun 23% ata alcanzar os 3 millóns de euros de dotación económica para accións e programas vinculadas co sector primario, outros 3 millóns para accións vinculadas co sector turístico e xa para rematar no apartado da mellora da mobilidade, nos orzamentos do ano 22 volvemos a subir o investimento en estradas, nesta ocasión ata os 17,3 millóns, o que representan un 7% máis con respecto a este ano entre as partidas destinadas tanto a obra nova como a conservación e mantemento. Dende logo, para nós, pois a mellora da mobilidade é unha prioridade para este Goberno e remato xa, pois, dando por concluída a primeira intervención na que intentei expoñer as liñas prioritarias de actuación do Goberno. Moitas gracias. Moitas gracias, rematou o seu tempo. Ben, para fixar a posición do Grupo Popular, ten a palabra don Javier Castiñeira. Gracias, señor presidente. Señora García, escoitando a súa exposición, chego á conclusión de que vostedes adoptaron a filosofía do xenial Cunqueiro, coa diferencia de que o seu é a versión cutre e imposta e a do doutor Mindonias é a pura, propia, auténtica. Refírome á súa capacidade de facer cotidiano o fantástico a costa de teñir de fantasía a realidade. Digo isto porque vostedes traen aquí uns orzamentos decepcionantes e disfrazados de fantasía e de propaganda, como fan sempre. E voulo demostrar con dous exemplos, concretamente que afectan a eses 2 de cada de 4 pilares dos que vostede falou. Pero deixeme, antes de entrar no fondo da cuestión, de facer unha valoración das formas, das que tamén teñen bastantes carencias. As formas son, sen dúbida, as peores posibles, ou foron. De feito, vostedes tratan esta corporación como se fora a súa, do PSOE e do BNG. Os demais, aquí parece que non pintamos nada, nin se nos chama, nin se conta con nosotros. Representamos a 329 concelleiros desta provincia, votados por máis de 76.000 lucenses, case a metade dos concelleiros de toda a provincia, que, en definitiva, pois non van a poder participar no diseño do futuro da súa provincia. Non se nos chama, como vulgarmente sería, perdón pola expresión, non se nos deu vela neste enterro, a pesar de ofrecernos. En agosto enviámosles unha carta neste sentido, non nos contestou. Fixemos rodas con alcaldes, tampouco se tivo en conta. Tíamos que ir a Santiago a coñecer as líneas xerais dos orzamentos e logo esperar 18 días para que nos entregaran os orzamentos 48 horas antes da comisión que os ia a debatir. É unha pena, pero temos que dicir que estes orzamentos son os orzamentos secuestrados polo bipartito, faltos de transparencia e sin participación e fantasiosos, como antes lle decía, carentes das necesidades reais da provincia e ao marxe da realidade do país. Isto é importante. Por que dicimos isto? Porque este é un documento no que nas súas 370 follas, un documento económico, non se fala da maior amenaza que ten este orzamento, que é a altísima inflación, a alza dos precios, especialmente os das enerxías e os das materias primas. Estes orzamentos poden ser unha verdadeira trampa, especialmente para os concellos. A pesar de subir 7,7 millóns de euros, como dice a delegada, 4,5 son para gasto corrente, do que probablemente o máis beneficiado vai a ser a empresa Traxa, que é a que está dando a maior parte deses servicios, e despois quedan 3,5 de suba para investimento real e transferencias, o cal é totalmente insuficiente para corrixir os altos precios. Vou con eses dous exemplos que lle dixen, dous pilares dos que vostede falaba dos 4. Por lo tanto, caéselles a casa enteira. Plan único e estradas. Vai haber menos cooperación, señora García, cos concellos, porque, entre outras, conxelan o plan único, que é similar a antes da pandemia, pero cunha diferencia, que temos precios moi superiores. Por si non o saben, a luz subeu un 35%, o gasoil un 30%, os materiais de construcción un 25%, entre eles o betún para o asfalto que tanto lle gusta ao señor Tomé, que subeu un 100%. Con estes orzamentos e co plan único conxelado, estamos por decir que se vai facer moita menos obra no ano 2022
que no ano 2019 na nosa provincia. E, sobre todo, os concellos van a ter que usar recursos propios, máis recursos propios que o ano 2019. E o segundo exemplo, o orzamento de estradas. Este sí que é un auténtico conto de Merlín e de familia. Señora García, para as estradas provinciais ten pouco máis de 10 millóns de euros. Vostede fala de 17,3. Son algo máis de 5 millóns de euros para contratos de mantemento e bacheo, que, por certo, vostedes teñen un parque de maquinaria que non se está usando para estas circunstancias, e outros 5,17 millóns na partida 4530.619 para diferentes inversións. É dicir, apenas 10 millóns de euros para casi os 4.200 kilómetros que dá a un investimento de 2.400 euros por kilómetro, que eso non chega absolutamente nada. E se non pode preguntar aos veciños de Carballedo, aos de Ferreira de Pantón, aos de Mura, aos de Xove, aos de Outeiro de Rei, aos de Cospeito, cos que estuvemos nosotros, ou tamén lle pode preguntar aos seus veciños, señora Mayra García, os veciños de Trabalda, que demandan arranxos na LUP 6103, que dá pena que está sin sinalizar, os veciños de Castroverde, que está aí o señor Arias LUP 1201, ou mesmo a de Ribadeo, da señora Rancaño, na parroquia de Arante. Todos os que estamos aquí temos nos nosos concellos estradas da Diputación en mal estado. Polo tanto, non nos conten esa milonga nin esa fantasía cunqueiriana. Remato como empecé, señora García. Déixense desas fantasías, esas para quen sabe contalas. Aquí traigan cousas máis serias. Fantasías como o do plan Impulso, que non existe, é unha campaña de propaganda, xa o dixemos varias veces, como facía Cunqueiro. Transforma o que son planes cotidianos en extraordinarios e fantasiosos. Miren polos concellos, por todos os concellos, e traten de cumplir esas promesas, polo menos a de subir a do plan único o 25%, outra fantasía cunqueiriana. Nesta volta parece ser que o presidente lle botou a culpa á Voz de Galicia. Cuiden tamén o noso tecido empresarial, cuiden as estradas, cuiden os nosos concellos e déixense desas políticas inflacionistas de gobernos como o seu que están estragando o noso tecido económico, que nos está caendo a cachos. Non se olviden, remato, presidente, dos fondos NES, que, contrariamente ao que vostedes dixeron, sí que van a ter que xestionar no próximo ano. Gracias, señor Castiñeira. Gracias, presidente. Moitas gracias. Para fixar a posición do Grupo do BNG, ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Bo día, señoras deputadas e señores deputados, o público que nos acompaña e a prensa. Ben, eu quero comezar a miña intervención dicindo que hoxe é unha boa nova, que traigamos estes orzamentos en tempo e forma. Vai entrar a funcionar o día 1 de xaneiro como debe ser e como foi o noso compromiso cando formamos goberno e, polo tanto, é unha mostra de que este goberno de dúas forzas políticas está funcionando, que estamos poñendo por diante os intereses dos veciños máis alá dos intereses partidistas. É evidente que cada un temos a nosa ideoloxía, pero estamos lá conseguindo xuntar e poñer por diante os veciños e veciñas da provincia de Lugo para sacar estes orzamentos adiante e traer esa normalidade que tanto necesitaba esta institución. Polo tanto, eu creo que hoxe é un bo día e unha mostra de que seguimos a traer esa normalidade e funcionamento común que deben ter estas institucións e boa imaxe que debemos dar e que foi ese compromiso inicial cando iniciábamos este mandato. Son os orzamentos pensados para que as comarcas de Lugo sigan medrando, en contra das políticas do Partido Popular, que son sempre en pequeno, nos pensamos as políticas en grande. É un orzamento con a suba do 8% e que, como ben decía a compañeira Mayra, hai que ter en conta que pasamos de invertir 8 millóns a 10 millóns nas residencias para maiores e, novamente, cada vez que falamos desto, hai que decir que son recursos e diñeiros que ten que invertir a Diputación de Lugo porque a Xunta de Galiza abandona unha e outra vez os maiores desta provincia. Abandona sin ofrecer
nin ofrecerse a poñer nin siquiera parte dese diñeiro que custan estas residencias e, aún así, bota a culpa a Diputación de non poder medrar o orzamento noutras áreas. Polo tanto, nos creemos que é crucial para o desenrolo da nosa provincia seguir apoiando os maiores, é crucial para fixar a población no rural que haxa esa atención aos maiores, máis alá deses eslóganes da legislatura do rural e vacíos, aquí o que hai é pois eso, que a xente maior poda vivir dunha forma digna e que os que queren fixarse e establecerse no rural teñan servicios como teñen outros nas cidades. Polo tanto, aí esa clara mostra de compromiso, xa van 10 millóns e seguirán subindo e mentras a Xunta siga abandonando os maiores da nosa provincia. Polo tanto, seguimos estando moi orgullosos desa inversión para atender os maiores. Seguimos con o plan único, un compromiso alá onde está o BNG e onde formamos goberno co Partido Socialista de repartir os fondos de forma obxectiva. É certo que o Partido Popular a veces quere apuntarse tanto, pero a obviedade e a realidade dalles de bruces nas narices, porque a única diputación onde goberna o Partido Popular non existe ningún tipo de plan único, nin plan concello, simplemente se reparte o diñeiro a dedos. Polo tanto, aquí seguimos con ese reparto obxectivo, seguimos dotando de recursos aos concellos, todo o contrario que fai a Xunta, que lle recorta os fondos que recibe da Xunta e, ademais, cargas día tras días de competencias que non son propias, incluso chegando a cousas como no Concello de Sarga e no Redibareo e algúns máis, para que a xente poda esperar de forma digna diante dos centros de saúde a sacarse a sangue, pois ten que instalar unhas carpas financiadas integralmente polo Concello. Hasta ese punto chegan os abandonos da Xunta de Galiza aos concellos. E nós, en vez de abandonar os concellos, repartimos o diñeiro de forma obxectiva, independentemente do color político dos seus alcaldes. Seguimos tamén co compromiso de apoiar o sector cultural, un sector cultural tamén abandonado por a Xunta de Galiza e que non só é un sector que xenera postos de emprego, senón que é un dereito que teñen todos os nenos e nenas da provincia e maiores, sea cal sea a súa condición económica, de ter acceso á cultura e que gracias aos programas da Diputación levamos por todas as comarcas da provincia. Tamén contribuímos a manter ese tecido asociativo e cultural nas asociacións culturais que reciben máis de 800.000 euros en liñas de axuda de concurrencia competitiva. Tamén unha nova carga que ten a Diputación, que sería competencia da Xunta, son os museos, que tamén este ano subimos 300.000 euros para o mantenimento e seguimos reclamando axuda e que a Xunta faga que acolla as súas competencias e axude a manter os museos provinciais ou os colla para sí, que sería o que as súas competencias debería facer. Tamén dende o Centro de Artesanía e Deseño impulsamos o sector da artesanía, facéndolles, pois axudándolles con axudas directas nesta crisis da COVID e tamén facendo de escaparate, formación e posta en valor dun traballo que na nosa provincia é moi importante. Contamos con artesáns de nivel internacional. Tamén na área de deportes dotada... Gracias. Moi ben, sigo na segundo turno pode usted continuar. Moitas gracias. Doña Mayra, segundo turno. Moitas gracias, presidente. Polo que decían de que o PP coñeceu o orzamento, pois, sin contar con eles, fora de tempo, dende logo, cando se vai ao Parlamento, se vai a expoñer as liñas fundamentais do orzamento, non se foron a presentar os orzamentos, convocouselles en tempo e forma para que puideran estudiar toda a documentación do presuposto, non? Logo da conxelación do plan único,
Decirlles que o que se acordou cando se fixo o pacto de goberno foi que se incrementaría ata nun 25% dos fondos que se liberaran se a Xunta adquirira as competencias que son dela, pois ben señan en materia de residencias ou ben señan en materias de estradas provinciais que teñen máis condicións de seren estradas autonómicas máis que provinciais. Pero, dende logo, o plan único se mantén tal e como nos outros anos e, bueno, a verdade é que visto o que fai a Diputación de Ourense, que podíamos ver na prensa recentemente, que habilita un plan único de 51.000 euros para cada concello, a verdade é que ben pouco ambiciosos son donde goberna o Partido Popular precisamente para achegarlle con fondos, con un reparto con criterios obxectivos os fondos aos concellos, non? Por outra banda, polo que respecta pois a arbitrariedade de os fondos, pois aquí tamén, unha vez máis, vemos como a Xunta, con alevosía, con nocturnidade, habilita convocatorias de axudas ás que, dende logo, é moi difícil concurrir pola parte de os concellos ou como se fai o reparto de convocatorias de axudas de augas de Galicia. Nós miramos para todos os concellos, polo que referían tamén aos fondos europeos. Eu creo que aquí hai un dato que temos que salientar. Vamos a tramitar e a facer solicitudes aos fondos europeos, non da mesma forma que fai a Xunta, que nin ela é capaz pois de executar todos os fondos que recibe, non? Deixou máis do 51% dos fondos europeos do plan do 2014 ao 2020 sin executar, unha totalidade que ascenden a 1.400 millóns de euros. Eu creo que Galicia ten bastantes necesidades e hai moitos sitios, pois en calquera dos nosos concellos, porque nos nosos concellos tamén hai estradas autonómicas que hai que mellorar, non solamente hai que mellorar as estradas provinciais. Polo que respecta ao que nos dice, bueno, pois que é unha visión cutre, que é cotidiana, aquí ven emulando a Cunqueiro, non sei se é que o discurso o siguen facendo en Mondoñedo, porque a nosa casa de momento está moi segura, quero dicir, temos claro cal é o proxecto para a provincia de Lugo, temos claro cales son as necesidades dos veciños e das veciñas de Lugo, por iso, pois, somos capaces tamén de chegar a gobernos e gobernar con unha maioría. Gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Gracias. Señor Castañeira, segundo turno. Presidente, decepcióname, señora García, tiña 3 minutos vostede para volver a poñer en pé eses 2 pilares que lle caeron dos 4 que propoñía, pero non fixo absolutamente nada. 2 exemplos, eses 2 pilares de que é un orzamento de faugueo. Siguen sin creer no futuro dos povos. Afástanos do seu desenrolo industrial, que tiñan comprometidos precisamente con Suplusa, como a Río Torto e outros 30 concellos máis. Suplusa, que, por certo, axuda a recaudación nestes orzamentos, ademais de poñer capital para as residencias e tamén para os polígonos. Dende aquí quero mandar un saludo tamén aos traballadores dos xardís de Suplusa, os grandes olvidados no capítulo 1, posto que siguen sin ser incluídos na plantilla de personal, tal e como fixeron con os seus compañeiros e cos da TIC e cos do Inludes. Por certo, nesa plantilla sí que inclúen os amigos socialistas con nocturnidade e alevosía en procesos selectivos en plena pandemia. Sí, efectivamente, en plena pandemia. Atopáronlles unha plaza de interino que non tardará en consolidarse. Mire, faran de reparto xusto, bueno, están sempre co da xunta. A intervención do BNG foi xunta. Miren vostedes como reparten os fondos nas xuntas de goberno. 19 convenios con alcaldes socialistas, 14 convenios con 4 alcaldes do BNG e un convenio con 32 alcaldes do PP, que resulta 50.000 euros. Dá vergonza. E volvemos a dicirlles, o ano pasado, decíamoslle no seu momento, que eran unha administración lenta, que estaba estancada. Desta volta temos que dicirlles o contrario, que no 2022 imos para atrás. Imos para atrás en carreteras e imos para atrás en cooperación, señora García. Preséntanos un anexo de investimentos absolutamente decepcionante, ademais de non definilo, porque non o definen, poñen ali os investimentos, calquera administración, eu creo que hasta o seu concello o fai, a ver a que carretera van eses 5 millóns de euros, e ademais
pois son uns orzamentos que, dende logo, pois non se van a facer. E, polo menos, así o pon na páxina 203. Miren vostede o que pon o estado de liquidacións previsto en investimentos reais para o 2020. En investimentos reais tenen previsto o 26,42% do orzamento do 2021, non do 2020, do 2021. Isto é o que dicen vostedes. Isto é o que van a executar vostedes de investimentos reais. Poñen aquí uns números, pero depois van a páxina 203, non poñan esa cara. E transferencias de capital, importante para concellos, para asociacións, tenen vostedes pensado executar do ano 2021 43,48%. Nin á mitade chegan. Sí, claro. O sea que, desgraciadamente, por moitos números que nos pinten aquí, despois hai que executar os orzamentos e vostedes non. Gracias. Moitas gracias. Don Efrén, segundo turno. Grazas, señor presidente. Ben, decía que a área de deportes mobilizará 3,2 millóns de euros para apoiar a actividade deportiva, tanto no apoio da súa vertente educativa co deporte de base, como tamén para aqueles proxectos semiprofesionais ou profesionais. Tamén manteremos as liñas de axudas de 2,4 millóns de euros para todo ese tecido deportivo e destinaremos 860.000 euros en manter as instalacións deportivas que, aunque o señor Castiñeira non lle guste, é outro abandono da Xunta de Galiza a toda esta provincia e a Diputación ten que estar cubrindo esas eivas. Tamén, desde a área de medio rural, destinaremos 1.152.000 euros para manter actividades tan importantes como o programa O que non arde para loitar e prevenir a propagación dos incendios forestais, que é outra política que a Xunta abrila por o seu abandono e por a súa ineficacia, e se irá ampliándose a plataforma de venda para produtores locais que a liña Son de Lugo, con a entrada de novos produtores e que está a ter un gran éxito con un pouco tempo que leva andando. E tamén se investirá en diñeiro na formación continua, asesoramento para avanzar na profesionalización daqueles profesionais que se dedican ao agro, con convenios con colectivos profesionais, asociacións sectoriais e o Campus Terra da USC, e, como novidade, porase en marcha o programa Escola a Granxa, para que os rapaces poidan ver como hai proxectos de emprendemento exitosos no rural e que lles permitirían fixarse no rural con a vida digna. Polo tanto, como decía ao principio, hoxe é unha boa nova, son os orzamentos que van permitir ás comarcas de Lugo avanzar, que van dotar de recursos os concellos e, vista a intervención do Partido Popular, xa estaba contento cos orzamentos que traíamos hoxe, pero visto a súa intervención, máis contento estou aínda porque non fixo na máis que, non sei o que quería dicir, pero non desmontou que repartimos gran parte dos recursos de forma obxectiva, non falou de ese abandono que ten a Xunta de Galiza aos maiores e non puxo acento en que esta Diputación sí que cuida os nosos maiores e iso, aparte de ser unha obrigación moral, é o que pode facer avanzar esta provincia con tanta aprobación rural e o cuidar dos nosos é un obxectivo ao que non vamos renunciar e se a Xunta de Galicia siga abandonando, nós seguiremos destinando recursos para que eses maiores teñan a vida digna e podan seguir fixando esa aprobación no rural. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Xa para un turno de peche, de tempo de un minuto, doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. Mire, por máis que o intente, a realidade é a que é, non? Levamos comprometido máis do 85% do orzamento do 2021. Somos das administracións do Estado que máis compromete e que máis executa. E os veciños o saben, porque saben que calquera pequena obra, calquera asfalto que se fai, calquera alumeado, abastecemento, leva o cartel da Diputación Provincial de Lugo. Calquera actuación en materia de servicios de axuda no fogar,
Se tuveran que esperar pola Xunta, tardarían un ano entero o servicio. Poden o ter á semana gracias á Diputación Provincial de Lugo. O servicio de teleasistencia gratuita aos maiores tamén o teñen gracias á Diputación de Lugo. A Xunta cobra por todo. Polo tanto, non veñan aquí intentando facer un enterro, porque, dende logo, nós estamos moi seguros de que, gracias a ter o orzamento en tempo e forma, pois a provincia e os veciños que vivimos nela poden ver mellorados os seus servicios e as súas necesidades. Vale, moitas gracias. Gracias, doña Mayra. Rematado o debate de presupostos, sometemos a votación, así que votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda, polo tanto, aprobado inicialmente o orzamento da Diputación Provincial de Lugo. Pasamos ao punto número 7, que é unha proposta de goberno para evitar expolio dos montes veciñais. Para presentar esta iniciativa ten a palabra a doña Mónica Freire. Moi ben, moitas grazas, señor presidente. Moi bo día a todas e a todos. A Lei 13/89 de Montes Veciñais en Man Común de Galicia, o seu regulamento aprobado polo Decreto 260 no ano 92, constitúen a normativa básica polo que se rexen as terras colectivas dos veciños. Definen aos montes veciñais en Man Común como propiedade de carácter xermánico, e xa que logo caracterízaos como bens indivisibles, inalienables, imprescriptibles e inembargables. Establece a titularidade dos veciños e das veciñas, comuneiras e comuneiros, entendéndoos non como entes administrativos, senón como grupos sociais. Os montes veciñais son propiedade dos veciños, independentemente da súa orixe, das súas posibilidades productivas, do seu aproveitamento actual e da súa vocación agraria. Os montes veciñais en Man Común son, pois, propiedades privadas, pero colectivas. A copropiedade de cada veciño, sen asignación de cotas, está ligada á veciñanza, a un determinado lugar ou parroquia, e non pode ser transmitida en herdanza. Estas características, derivadas do seu carácter xermánico, son outra forma de posuir que temos as galegas e os galegos. A cuarta parte do territorio galego, máis de 700.000 hectáreas, corresponde a monte veciñal en Man Común, xestionado por 2.800 comunidades de montes. Isto ven demostrar que esta figura non só ten importancia como unha sinal de identidade e da cultura do noso país, senón tamén como un claro indicador económico e productivo. Pois ben, na última década consolidouse a práctica exercida polo Goberno da Xunta de Galicia de modificar as leis que regulan a vida dos galegos e das galegas mediante a inclusión na Lei de Medidas Administrativas e Fiscais. Unha práctica que furta o debate e a consulta coas organizacións sociais e sectoriais do país e que incluso reduce a actividade parlamentar sobre as mesmas. Isto inflúe especialmente nas leis que afectan ao agro e ao medio rural, con exemplos tan claros como a Lei de Montes ou a Lei de Incendios que sufriron modificacións prácticamente todos os anos desde a súa promulgación. Nesta ocasión, o Partido Popular, na Lei de Acompañamento que se ven de debatir no Parlamento galego os días 23 e 24 deste mes, formula varias modificacións á Lei de Montes Veciñais en Man Común que supoñen un agravio importante sobre a figura do monte veciñal en Man Común e dos dereitos da veciñanza comuneira. Unha das modificacións prevé que aqueles montes veciñais en Man Común que se atopen en situación de dependencia por inexistencia, extinción da comunidade veciñal, pasen aos concellos, non como xestores cautelares, senón como titulares provisionais. Por outro lado, outra das modificacións que se prevé é que os montes veciñais en Man Común poden ser declarados en estado de grave abandono ou degradados por cuestións simplemente burocráticas. E unha vez declarado en estado de grave abandono ou degradado, entregada a súa xestión por 50 anos a empresas ou outras entidades alleas. Existe un problema nos montes veciñais onde non existe comunidade veciñal. Isto é unha realidade.
e hai que afrontala para buscarlle solución. Temos que atopar un remedio, pero este non pode pasar por solucións de mercado, plantexadas desde perspectivas liberais, que é ni máis ni menos o que está a facer o Partido Popular. Os montes veciñais en man común son unha ferramenta fundamental para acadar moitos dos obxectivos a cumprir para poder chegar a manter un rural vivo, no que a veciñanza dispoña dunha fonte de recursos multifuncional e colectiva, e como tal deben ser protegidos. E con estas premisas deberíamos ser capaces de legislar. Con estas premisas, a Xunta de Galicia do Partido Popular debería ser capaz de legislar, mas isto non está a acontecer así. Deste xeito, ante este atropelo cara ao monte veciñal e contra os intereses da veciñanza comuneira, só procede a retirada das modificacións na Lei de Montes Veciñais na Lei de Acompañamento dos Orzamentos. Por todo o exposto, con anterioridade, propoñemos a adopción de dous acordos. En primeiro lugar, instar ao Goberno da Xunta de Galicia a retirada das modificacións da Lei de Montes Veciñais propostas nesa Lei de Acompañamento dos Orzamentos. En segundo lugar, instar ao Goberno da Xunta de Galicia a debatir no Consello Forestal de Galicia, consultando a todo o sector, escoitando as comunidades de montes e as súas organizacións para rematar un debate normal no Parlamento galego. Moitas grazas. Gracias, doña Mónica. Ten agora o turno para posicionar o Grupo Socialista, don José Luis Raposo. Bos días a todos. Bueno, estamos afeitos a que a Xunta elabore os orzamentos sin contar cos concellos, sin consulta nas asociacións profesionais, cos veciños. E, bueno, a verdade é que estamos sendo afeitos tamén a que nos orzamentos da Xunta pois introduzca modificacións sin pasar por un debate de modificacións que afectan a todos os lugares, pero especialmente máis afectan ao rural. Véxase a que intentan facer agora, véxase o de incendios, o das franxas, que o primeiro foi pasado un acordo ca FEGAM, pero logo pois houve modificacións de todo tipo hasta que nos levaron a que, bueno, as persoas en Galicia, persoas de 80 anos que están polo rural, teñen que collerse de rebrozadora e limpiar eles as franxas porque, bueno, a pensión que teñen non lles dá para posiblemente poder pagar ben seña que hai parte subvencionada en algunhas aldeas, en algunhas parroquias, porque tuveron incendios os últimos anos, pero nas que non os hai, pois a verdad que o coste é moi elevado e as persoas que cobran 600 euros de pensión, a maioría no rural, pois a Xunta de Galicia os puxo a traballar e os foi a traballar de unha forma que lles é prácticamente imposible levar adiante as tarefas. Agora, pois, bueno, a Lei de Montes, pois se volve a lei da época do franquismo, cando tiñan as administracións o territorio de Montes en Mao Común, e o que fixeron auténticas barbaridades, acercando as plantacións de aquela había gando, había que aproveitar os montes, pois veciños que tiñan as pequenas ganaderías e ao final aproveitaronas para plantacións que non serviron para nada, porque se plantaron plantacións daquela que ainda hoxe non foron aproveitadas, porque non foron plantacións que tiñan que ver ca zona e hai zonas que non foron adecuadas as plantacións e pasamos 50 anos e non se aproveitou delas. E máis, agora pasou aos veciños, ben é verdad que en algúns lugares non se lles axudou demasiado para facer un aproveitamento dos montes viable, aproveitamento que se podía levar en moitos lugares como a bota de pastizales, que en sí se fixeron algúns, pero non se chegou con sensibilidade ás zonas onde se necesitaban e así, o fenómeno despoblacional entre unhas cousas e outras está aí. E aunque parece que desde o goberno autonómico iba a ser o ano do rural, pois se é o ano do rural con estas cousas é para axudar máis a acabar co rural, que non queda moito en algúns lugares. E creo que isto non é axeitado, mais, como decía ao principio, metelo así por lexislar lle chamo eu as espaldas de todos, metelo onde non haxa debate no tema de, a nivel de aprobación dos presupuestos, pois incorporar aquí estes temas, non? A verdade é que, si se ocuparan da fiscalidade
as comunidades de montes podían funcionar posiblemente de outro xeito se se ocuparan un pouco da fiscalidade que lles impoñen a hora de si teñen algunha rentabilidade do monte, pois como solucionar despois, porque o 40% teñen que ser invertido nos montes, un tanto por cento a nivel de Hacienda, e ao final pois ninguna comunidade de monte é rentable, a non ser que teñan grandes parques eólicos. Entonces, bueno, posiblemente o que se leve con isto a nivel de modificación esta é, pois, aquelas zonas que sean rendibles, pois igual meterlle as empresas, como ben se está falando, a empresas que podan levar, pois, 50 anos a propiedade destas terras e facer delas o que vexan conveniente. Entonces, a verdad que nos parece un atropello que se chegue a este tema. E, aparte, a verdade é que é un tema que é de desconfiar, porque mire que é unha propiedade privada dos montes e vostedes, a Xunta de Galicia e o Partido Popular, protexe as propiedades privadas ante o público. Pois isto parece ser que en principio vai pasar ao público, pode pasar aos concellos, e outros concellos pois que non van, a maioría dos concellos non vamos ter, pois aunque nos den esa competencia, non nos van dar diñeiro para, como en todas, para funcionar, pois non podamos acoller o tema e pase ao goberno autonómico de novo, e o goberno autonómico e o pase a empresas que podan facer do rendible. Do que non sea rendible vai a quedar pois como está en calquer lugar. E despois, que pasa? O trámite burocrático tamén, que se podía simplificar un pouco, que teñen as comunidades de montes, pois a verdade obstaculiza todos estes temas. A verdade que, si é verdade que, como decía a miña compañeira Mayra, que teñen que volver as arcas europeas 1.400 millóns de euros nestos anos podían aproveitar e mellorar o que é o dos montes, melloralo pois a través dos servicios da Xunta que teñen por moitos lugares. Pois veise que mesmo moitas cuadrillas de incendios, pois mentras un señor de 80 anos carga ca desbrozadora ou ca fouce está limpiando ou desbrozando ao pé da casa, a cuadrilla está nun todoterreno esperando que callan as horas. E iso é unha falta de gestión non de ninguén, senón do goberno autonómico, que os montes pois non axudou nada a que se conservara os montes de outra maneira, e chaman agora que están abandonados. E a verdade que si é que están abandonados algúns, pero se lle fai a vida imposible ás comunidades de montes para que así este, e agora chega isto de volvelos pasar ás administracións para non se sabe o que facer deles. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias, don José Luis. Ten agora a palabra por o Grupo Popular don Agustín Bamonde. Ben, pois trae hoxe o Goberno provincial unha iniciativa que en realidade parece moito máis dictada polo ruído que pola reflexión do Goberno acerca do alcance que se pretende con esa lei de modificación dos montes veciñais. Despois de ler a iniciativa, escoitando agora as intervencións dos portavoces dos grupos do Goberno, eu reafirmo-me na idea de que é unha iniciativa moi pouco rigurosa na súa formulación, totalmente inexacta en canto ao contido, e que trata de vender fume creando un suposto estado de alarma social en relación con un agravio á realidade xurídica dos montes e aos dereitos dos comuneiros. Eso é absolutamente inexacto. Basean esa crítica en dous aspectos diferentes, un formal e outro do contido. O aspecto formal, señora Freire, señor Raposo, xira sobre o eterno problema do alcance das modificacións legislativas a través da fórmula de lei de acompañamento dos presupostos. É o eterno debate entre as urxencias dos gobernos por resolver rapidamente problemas e o rigor formal e os procedimentos formais na tramitación das leyes. Pero é unha cuestión que os grupos políticos abordan dunha forma cando están na oposición e de outra moi diferente cando están gobernando. Vostedes censuran agora a Xunta por ese mecanismo. O ano pasado era o Partido Popular en Madrid, por exemplo, que censuraba durísimamente ao Goberno Central porque o presidente Sánchez modificaba casi 40 leis precisamente por este procedimento. Aí teñen os casos tamén
motivo da pandemia, das medidas restrictivas adoptadas desa maneira polos gobernos e que, lóxicamente, pasou o que pasou. Pero este é un tema que onde o teñen que plantexar é no órgano legislativo correspondiente, que é o Parlamento de Galicia. Se entenden vostedes que hai exceso, saben tamén cal é a vía xurisdicional, e aí teñen o caso da declaración de estado de alarma e o que pasou ao respecto con eso. En relación ao contido, mire, vostedes tratan de crear alarma social en base a 3 afirmacións que son totalmente falsas e que non se sosteñen e que basta facer unha comparación analóxica do texto anterior co texto presente para ver que vostedes non teñen razón ninguna a ese respecto. A primeira afirmación que fan é dicir que nos casos de situación de dependencia por inexistencia, extinción ou desaparición da Xunta de Comuneiros, que a titularidade dos montes pasa ao Concello ou a Xunta de Galicia. Mire, eso é completamente falso. A modificación que introduce a lei é que nesa situación de dependencia antes a xestión provisional correspondía ás parroquias. Non ten sentido. A nova lei atribúllelle esa xestión aos concellos, que parece máis razonable, pero, señor Raposo, non lles obriga a cargar con ele. O concello ten a posibilidade de facerse cargo ou de pedirlle á Xunta que se faiga cargo subsidiariamente da mesma. Pero en ningún dos casos, tanto se fai a xestión o concello como se a fai a Xunta, non hai cambio de titularidade dominicale. O único que lle se encarga é a titularidade provisional do aproveitamento. E a nova lei recalca ese carácter clarísimo do legislador de facer unha xestión únicamente cautelar dos intereses do monte mentras están na situación de pendencia. Non confundan a titularidade dominical coa titularidade do aproveitamento, porque iso é igual, señora Freire, que no dereito civil confundir o dereito de propiedade co usufruto. Non hai ningún cambio de titularidade. Hai únicamente unha titularidade provisional de aproveitamento mentras dura a xestión de pendencia que remata no momento que se constituye a comunidade. A segunda afirmación que fan tamén é absolutamente inexacta. Decir que os montes poden ser declarados en estado de abandono por simples cuestións burocráticas. Eso non é certo. A redacción que establece o novo precepto é idéntica á legislación anterior. Solo introduce 2 modificacións a ese respecto. Unha é a posibilidade de decretar ese abandono por incumprimento das exixencias de organización das comunidades previsto na propia lei. Outra é o reiterado incumprimento dos deberes e obrigacións establecidas na normativa vixente. Oiga, se esos son defectos burocráticos, díganme vostedes cales son os defectos que poden justificar a desaparición de unha comunidade. Pero é que, ademais, non hai unha declaración unilateral da Xunta de Galicia. A declaración de abandono obriga a facer un expediente onde hai que haber razóns técnicas que o justifiquen e onde se dá audiencia á Comunidade de Montes, que a Comunidade de Montes pode facerse cargo outra vez da xestión se justifica que non hai o abandono, se presenta un plan de ordenación forestal e, se non, pode tamén cederlla ao Banco de Terras ou a un terceiro. Pero non hai, en ningún caso, posibilidade de incautación polo feito de defectos burocráticos. E a terceira afirmación, tamén completamente falsa, en este caso, máis que falsa, eu diría que inexacta, é dicir que a Xunta entrega, unha vez feita a declaración, ou a pode entregar a empresas e a entidades por tempos de 50 anos. Oiga, pero lean vostedes a redacción anterior da lei. Esa posibilidade xa estaba ali prevista. Esa posibilidade xa fai máis de 30 anos que está absolutamente en vigor. E a Xunta o único que fai, a modificación que se pretende, o único que fai é, efectivamente, puntualizar o procedimento ao respecto. E miren, se se trata de intervención do Banco de Terras en situación de dependencia, a xestión só se pode facer pola propia Xunta ou por organismos instrumentales da comunidade autónoma. E no caso de que non sexa pola situación de dependencia, senón pola situación de abandono, a regulación é exactamente a mesma anterior. Gracias, tanto, Agustín. Rematou o seu tempo, se fai un poquinho. Bien. Gracias, se rematou, fai un poquinho o seu tempo. Gracias. Bueno, segundo turno para doña Mónica Freire. Ben,
Temos que lembrar que no ano que andamos aprobouse a primeira revisión do Plan Forestal de Galicia. No apartado referente aos montes veciñais xa se atisbaba o obxectivo da Xunta de Galicia cara a estes espazos. Nesa revisión do Plan Forestal dice literalmente: respecto aos montes veciñais faise necesaria regular de forma realista este tipo de propiedade e a condición de comuneiro. A min gustaríame saber que para vostedes exactamente regular de forma realista. A min, desde logo, sóname, sen ningún tipo de dúbida, a un circunloquio que o que persegue é poñer en cuestión a xestión das terras da veciñanza comuneira e eliminar ese carácter xermánico da titularidade veciñal. O tempo danos a razón nisto, porque é agora cando o Partido Popular introduce estas dúas modificacións na lei, ademais pola porta falsa, sen debate nin discusión. Estamos de acordo, como dixen antes, en que hai que formular unha alternativa para os montes veciñais onde non exista comunidade veciñal. Mesmo estamos de acordo en que estes montes veciñais fosen xestionados polos concellos como xestores cautelares, mais nunca como titulares provisionais. Se a idea da Consellería do Medio Rural fose esta, a xestión debería ter límites como non poder levar adiante actos de disposicións, alugueres, dereitos de propiedade, nin expropiacións, nin cesións a terceiros. Mais sabemos que a idea da Consellería do Medio Rural non é esta. A idea é claramente confiscarlle a titularidade da veciñanza comuneira e traspasarlla aos concellos, mesmo alterando límites municipais e a lei de réxime local. Outra das modificacións á Lei de Montes Veciñais en Mancomún é a declaración dun monte veciñal en estado de grave abandono ou degradado, como dixen antes. Define un estado de abandono cando o mesmo sufrise un grave deterioro ecolóxico, non sexa explotado de acordo cos seus recursos ou sufra unha extracción abusiva dos mesmos. Ata poderíamos estar de acordo nesta definición dun monte veciñal en estado de grave abandono ou degradado, mais a modificación presentada polo Partido Popular no informe que se ten que emitir para tal declaración engade que tamén se pode declarar un monte en estado de grave abandono ou degradado se as comunidades de montes non cumprisen os deberes e as obrigas establecidas na normativa vixente. Isto significa, na práctica, que, por exemplo, se unha comunidade de montes non envía en tempo e forma a actualización do censo da veciñanza comuneira, un incumprimento únicamente burocrático pode ser declarada en estado de grave abandono ou degradada. A conclusión que sacamos a todo isto é que o único obxectivo que ten esta Consellería de Medio Rural é buscar motivos, buscar excusas nimias, intranscendentes e injustificables para confiscarlle a xestión á veciñanza comuneira para entregarlle a de balde e por un período de 50 anos ás empresas madeireiras e forestais. Moitas grazas. Moitas gracias, doña Mónica. Señor Raposo, segundo turno. Moi ben, mire, a verdade é que para vostede parece que todo é falso, todo funciona de maravilla nos montes. Non é así, non é así, non hai máis que ver os montes por todos os lugares. Usted foi alcalde de un ayuntamiento tamén de Villalba e supoño que aí dos montes non terán tanto problemas como en zonas máis aisladas, pero ten moitos problemas. O goberno galego debe de acometer dunha forma inmediata a solución dos problemas estruturais dos montes en Mancomún. A verdade é que non é un problema de cartos, non é un problema de cartos, porque cartos, bueno, o que se fai nos montes os últimos anos é limpiar os cortafuegos, bueno, desertizar a terra dos cortafuegos, que xa van na pedra, xa non queda terra con os buldoces de determinadas personas, que todos os anos son os mismos amigos, e, bueno, é o que se fai neles, e ao final terminamos nestas situacións. Non é un problema de cartos, é un problema político, é un problema de acometer os temas como teñen que acometelos e non pasalos, cando ven un problema, pasalos ás outras administracións que os intenten solucionar como fain con todo. O coste podía ser cero se o aproveitamento pudera ser fora como debía de ser, pero como non é así, e vostedes, bueno, cando me comenta que o tema de metelo nos orzamentos a través de aí que é un tema de urxencia, vamos a ver, leva anos xa gobernando a Xunta de Galicia, supoño que se quixeran pasar a lei, facer unha lei nova de montes, pois podían consultar cos axentes, coas persoas e cos veciños que teñen os montes e non pasala desa maneira para que non se entere ninguén. Pero aparte non o digo eu solo, decía algún alcalde tamén da bancada de ustedes, fai pouco tempo, os problemas que está acometendo pois, o Conselleiro de Medio Rural e a Consellería en moitos temas destos no rural de Galicia. Eu só digo que se este é o ano do rural e o goberno que vai facer polo rural en Galicia, pois apañados vamos, a verdad que apañados vamos, porque cada vez o rural, digo dicindo, e o ven ustedes tamén,
vai a peor, e vai a peor non é só polo dos montes, vai a peor por un montón de cousas e nadie lle vota mal. Parece ser que a solución son as aldeas modelo, pois para mí non vexo solución nas aldeas modelo. Se a solución é as aldeas modelo, o veremos se vivimos dentro dunhos anos que solución ten no rural as aldeas modelo. O que pasa é que o goberno, concretamente autonómico, non quere asumir ningún tema de responsabilidades cando veñen a pasarlle aos ayuntamientos e despois volverá ás comunidades autónomas e andaremos así, mareando a perdiz continuamente, e ao final, cando non quede ninguén nas aldeas, pois, bueno, buscarán outra solución máis urgente, metendo nos presupuestos, e así andamos todos os días, non? O tema está aí, a realidade é palpable e a vemos todos, pero, bueno, é un tema que se ve desde lexos e a verdad que isto demostra que hai persoas que están vendo estes temas e legislando nos gobernos que non pisan os camiños que son máis ben de alfombras e as alfombras non dan solución para o rural. Gracias. Gracias, señor Raposo. Señor Bamonde, segundo turno. Volva a dar. Perfecto. Digo que unha cuestión de carácter previo en relación co alcance da lei de acompañamento. Mire, vostedes, o que esconde é un problema realmente grave que pasa aquí e que pasa en todos os sitios, que non é nada máis que o feito de que os parlamentos se están convertindo cada vez máis en brazo executor do poder executivo. Pura e simplemente ese, un problema grave, pero que non é exclusivo da Xunta de Galicia. En relación coa iniciativa, a mí me gustaría que me aclararan de que falamos. Vimos aquí a falar de unha modificación plantexada pola Xunta de Galicia da Lei de Montes ou vimos a falar do que debe de ser a Lei de Montes? Porque eu entendo que vostedes o que acaban de facer é cambiar de tren. En principio, censuraban a actuación da Xunta polo mecanismo e polo procedimento utilizado, pero, no fondo, estaban conformes coa modificación. Señor Raposo, remito o que fixeron os seus compañeiros en Santiago. As únicas enmendas que presentaron foi para tratar de modificar a cesión dos concellos e que se fixera a Xunta de Galicia. Nada máis. O Bloque Nacionalista Galego nin siquiera presentou enmendas a ese proxecto de modificación. Co contido seguramente estaban contentos, solo que ao aparecer as protestas do colectivo de Montes Veciñais, vostedes tratan naturalmente de coller ese tren que lles pasa por diante, pero colleunos sin argumentación. E mire, o que plantexan os colectivos de Montes Veciñais seguramente o que vostedes hoxe queren traer aquí a debate, que é efectivamente unha modificación da totalidade da lei. Por eso anuncian a presentación, non a promulgación, sino a presentación de unha ILP. Pero ese é un debate diferente. Eu veño a debatir aquí os tres problemas que vostedes plantexan na súa iniciativa. Lea, señora Freire, o que poñen vostedes aí. Leamos, señor Raposo. Falan de cambio de titularidade. É falso. Titularidade de aproveitamento e titularidade dominical non teñen absolutamente nada que ver. É unha xestión cautelar a que se atribuye aos concellos e á Xunta. Incautación por defectos burocráticos. Señora Freire, ese exemplo que pon pode ser facilmente rebatido no trámite de audiencia pola Comunidade de Montes. Os defectos burocráticos son incumplimientos gravísimos. Oiga, aquí acaba de xurar un señor diputado que se non xura ou promete o cargo, que é un trámite burocrático, non pode ser diputado. Hai problemas burocráticos tremendamente graves. Entrega da xestión a empresas ou demais. Vostedes presupoñen aí unha intención que delata o seu inconsciente. Entenden que a Xunta de Galicia que é do Partido Popular. Non, señora, a Xunta é de todos. É o que fai o goberno establecer mecanismos administrativos para a administración pública para resolver un problema grave no monte. Se o Partido Popular se marcha, esa xestión farán a vostedes, e xa lles digo que non van a modificar a lei, pero van a manter igual. E vou anunciar a nosa abstención porque somos conscientes de que na lei sí que hai problemas de técnica legislativa que seguramente vai ser millorada e, polo tanto... Rematou o seu tempo. Moitas gracias. Gracias. Bueno, pois un turno de peche. Tengo a palabra a doña Mónica Freire. Ben, para rematar,
Só na provincia de Lugo, os montes veciñais ocupan un total de 210.000 hectáreas. Existen máis de 900 comunidades de montes que as xestionan. O monte en xeral, o monte veciñal en particular, desempeña unha triple funcionalidade social, ambiental e económica. Ademais, debe ser un dos principais motores do emprego local. En este senso, as comunidades serán as que dirixan a segunda fase do ciclo productivo, a transformación industrial do amplo número de recursos que ofrece o bosque galego. Pola súa banda, as administracións públicas deberían velar polo seu coidado, pola súa defensa, pola súa rexeneración e pola mellora dos seus aproveitamentos. Porén, a Xunta de Galicia entende que a prioridade non é esta, xa que logo eu digo que quizáis tamén habería que declarar á Consellería de Medio Rural e a todo o seu equipo dirixente en estado de grave abandono ou degradado. Moitas grazas. Gracias, doña Mónica. Ben, rematado o debate, sometemos a iniciativa a votación, así que votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra non hai, abstencións 12, queda aprobada, por tanto, esta iniciativa. Pasamos ao punto número 8, é unha moción do Grupo Provincial Socialista sobre a reformulación da atención primaria no sistema sanitario público galego. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Non é a primeira vez que este grupo e mesmo este goberno traemos mocións, iniciativas a este pleno relacionadas coa prestación dos servicios sanitarios na nosa provincia. E facémolo porque vostedes saben, igual que a nós, que dende hai tempo existen numerosas reivindicacións e queixas por parte de usuarios e tamén de profesionais sobre a saturación do sistema de atención primaria, froito evidente dunha ineficiente xestión en termos especialmente de recursos materiais e humanos, froito das políticas de recortes executadas polo Partido Popular dende a Xunta de Galicia. As políticas de recortes dos últimos anos levaron, ademais, a que Galicia afronte a situación cun problema de persoal de recursos humanos grave no sistema sanitario público. Evidencian os datos, somos a terceira peor comunidade autónoma de España en ratio de médicos ou médicas por habitante e tamén somos a terceira comunidade autónoma con peor ratio de enfermeiras ou enfermeiras por paciente. No primeiro caso, a media española está en torno aos 480 médicos por cada 100.000 habitantes. En Galicia estamos aproximadamente en 450. No referente a enfermería, a media española está no 5,9, a europea cerca do 8 e Galicia está no 5,4. Polo tanto, temos o peor ratio de profesionais por paciente. E tamén o temos en áreas como a saúde mental, estamos tamén por debaixo da media estatal en matronas por habitante. En pediatría, Galicia non chega nin siquiera ao 90% de prazas de atención primaria cubertas por pediatras, mentras que outras comunidades en situacións parecidas á nosa, como pode ser Asturias, por exemplo, supera o 98%. Miren, a pesar de todos estes datos que penso compartirán con nós que evidencian unha catastrófica e preocupante realidade, e a pesar tamén de que nos últimos 2 anos se deron sucesivamente as maiores convocatorias históricas de prazas MIR para todo o Estado e, polo tanto, tamén para Galicia, unha convocatoria histórica que tamén o foi en medicina familiar e comunitaria e para pediatría en atención primaria, a pesar de todo isto, na última década en Galicia deixaron de formar a 150 médicos e médicas de familia e médicos comunitarios, dos que puideron ser solicitadas prazas MIR e non se fixo, perdendo a oportunidade de xerar unha maior bolsa de profesionais para nutrir ao noso sistema sanitario. Eu xa sei que son datos, pero a realidade é que a poboación non está satisfeita en xeral, xa que cremos que a sanidade se deteriorou na última década. E tamén o pensan os que están máis alá da poboación, é dicir, aqueles que fan lucro da sanidade, porque senón multinacionais ou grupos inversores virían, por exemplo,
e tomen isto como un dato evidente a invertir a esta provincia, como poden ser o Grupo Rivera ou o Grupo Quirón, para facernos un favor aos veciños e veciñas desta provincia. Non veñen por iso, veñen porque teñen mostras evidentes de un nicho de mercado presente e futuro. Por iso invirten nesta provincia, non para salvar a sanidade. Isto non quere dicir que eses servicios non sexan necesarios, pero porque a sanidade pública está deixando de prestalos. E cando hai que acudir á sanidade privada, o fai quen pode, quen ten cartos, quen ten recursos, quen non queda sin recibila. Son moitas as evidencias nesta provincia, dixémolo en varias ocasións no pleno, voulles a citar concellos, todos eles cunha sanidade primaria deteriorada, como son Abadín, Alfoz, Antas de Ulla, Baralla, Becerreá, Castro de Rei, Castro Verde, O Corgo, Chantada, Foz, Mondoñedo, Monterroso, Outeiro de Rei, Ribadeo, Valadouro ou mesmo Viveiro. Falamos desto ao longo de todo o mandato, E estes son exemplos que se estenden por toda a nosa provincia. Evidencias, en fríos datos, dunha realidade que estamos sufrindo aínda máis se cabe no medio rural, porque se nos están alonxando os servicios sanitarios, ao igual que acontece con outros. Hai un estudio que supoño que coñecerán, que se chama Por unha atención primaria vertebradora do sistema de saúde, que foi coordinado por Rafael Bengoa, que mostra as eivas do sistema, consultas saturadas, malas condicións laborais, contratación eventual, falta de calidade, deficiencias de xestión, falta de autonomía dos centros, caída do investimento en investigación, chegando ata un 11% menos nos anos 2019 e 20, coa que nos estaba caendo. E nós simplemente lles queremos dicir que para frear o deterioro da atención primaria tamén é necesario renegociar as condicións laborais e mellorar a temporalidade, porque a verdade é que os profesionais prefiren traballar noutras rexións, prefiren traballar noutros lugares, porque cobran máis e porque teñen mellores condicións que Galicia. E iso só se radica incorporando os sergas a aqueles profesionais que teñan contratos en precario e salarios por debaixo do que hai noutros lugares. Por estes e outros motivos que non dá tempo a expoñer neste primeiro turno é polos que lles propoñemos esta moción para que se reformule a atención primaria no sistema sanitario público galego e para que vostedes teñan en consideración os 5 puntos de acordo que nela veñen recollidos. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Ten agora, polo Grupo Popular, a palabra don Francisco Balado. Bos días a todos e todas, señor presidente, señores deputados e deputadas e demais persoas que están na sala. Ben, pois, unha vez máis, nos traen vostedes ao pleno da institución unha cuestión xa debatida en numerosas ocasións, tamén de corte catastrofista, que é a dos problemas que está a atravesar a atención primaria no noso país. E digo no noso país porque vostedes focalizan esta cuestión simulando que isto só sucede en Galicia, como acostumbran a facer en todos os plenos, e que efectivamente o responsable dos problemas sanitarios é o señor Feijóo, cando realmente aquí hai dúas cuestións que son claves para entender o problema. Os problemas de atención primaria, basados principalmente na falta de médicos e profesionais sanitarios, non teñen lugar solamente na nosa comunidade autónoma, senón en todo o territorio nacional, nas 17 comunidades autónomas nas que hai servizos médicos, por suposto, hai problemas en atención primaria derivados da falta de profesionais sanitarios. E, en segundo lugar, o responsable destes problemas, evidentemente, claro, non van decir que o señor Feijóo é responsable dos problemas que hai en Asturias, en Castela e León, Castela-A Mancha, en Cataluña, etcétera, etcétera. Por iso non citan a orixe do problema. O problema está en que, efectivamente, o Ministerio de Sanidade non cumple os seus deberes, é así, é dicir, Galicia, ou dito de outro xeito, o Sergas, xa cubriu o 100% da totalidade de prazas de formación para a medicina de primaria que autorizou o Ministerio no último ano. Lonxe do que vostede dice, Galicia non cubriu, non é certo. Galicia cubriu a totalidade das plazas que autorizou o Ministerio. E acadouse xa o tope máximo da convocatoria. É dicir, se o Ministerio autorizase máis plazas se cubrirían. Pero agora o único que hai que facer
para solventar os problemas que ten Galicia en atención primaria xunto co resto das comunidades autónomas é que vostedes, os que gobernan en Madrid, os seus compañeiros socialistas e tamén o resto da tropa que nos goberna, que a través do Ministerio de Sanidade aflore a convocatoria de plazas que sexa precisa para solucionar os problemas existentes. Problemas cos que se revirta, efectivamente, o problema de falta de especialistas que sofre a atención primaria a nivel nacional. No caso de Galicia, lonxe do que vostede manifesta, para poder dotar de estabilidade os seus cadros de persoal xa desde o ano 2012, vai facer agora 10 anos, está a publicar cada ano un novo decreto de oferta de empleo público, esgotando sempre a taxa máxima de reposición de efectivos autorizada en cada momento pola legislación do Estado, cunha oferta total de 8.112 plazas. 8.112 plazas son as plazas que a nosa comunidade autónoma, o Sergas, convocou dende o ano 2012 para tratar de paliar estes efectos derivados da falta de convocatoria por parte do Ministerio de Sanidade. Vostedes saben o ben, perfectamente, que foron varias as ocasións nas que se lles pediron convocatorias ordinarias e extraordinarias. Todos os días estamos acostumbrados a escoitar nos medios de comunicación televisivos, na prensa escrita, etc., que son numerosas as autonomías que se queixan de que hai unha carencia importante de médicos en primaria. Son numerosas as comunidades autónomas que lle están a reclamar ao Goberno do Estado que convoque plazas MIR, que elimine as taxas de reposición de efectivos e, sobre todo, que facilite as xestións necesarias ás comunidades autónomas para que poidan contar cos profesionais sanitarios que lles corresponden en función do seu número de habitantes. Pero, claro, vostedes, outra vez máis, veñen aquí ao Pleno da Deputación de Lugo alterando a realidade co mesmo asunto recurrente. Hai un problema grave en atención primaria en todo o país, en todo o ámbito nacional. O Ministerio de Sanidade non convoca as plazas que lle piden as distintas comunidades autónomas e vostedes traen aquí ao Pleno da Deputación tratando de simular que este problema só sucede en Galicia e que en Galicia non se fan as cousas ben. Eu, ás veces, teño que dicirlles que me sinto como se fora deputado do Parlamento galego, porque sale máis veces a relucir a palabra Xunta de Galicia que a palabra Deputación de Lugo, cando non debera ser así. Estamos nunha institución provincial, nunha institución que debera gobernar para a provincia de Lugo e na que debera salir a relucir máis veces o nome desta institución que o nome da Xunta de Galicia. Miren hasta que punto ten trascendencia esta cuestión que hai menos dun mes o propio sindicato CESIF denunciaba públicamente que o Ministerio de Sanidade conxela a oferta MIR en atención primaria. Fronte ao que vostede dice, a última convocatoria de plazas MIR foi a máis grande de toda a historia. É dicir, eu cítolle, polo menos, as fontes de onde saco a información. Vostede enumera datos sin tasa, sin indicar de onde a saca. O propio sindicato manifestaba que o Ministerio de Sanidade só convocou un 3,8% máis das plazas que o ano anterior. Pero, claro, isto non lle interesa a vostedes, oílo nin decilo. Porque así, claro, esgótase o argumento, non poden culpar o presidente Feijóo do problema que, afectando a Galicia como afecta o resto de autonomías, ten por único responsable o Goberno do Estado. Por a miña parte, e por esta intervención, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Balado. Polo grupo do BNG ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, eu estou un pouco abrallado porque ahora resulta que a Xunta de Galiza parece que non ten competencias nos Sergas e que o que acontece na atención primaria pois é porque pasaban por ali e tocoulle xestionar os Sergas, pero hai problemas, pero veñen de fora, entón o goberno da Xunta de Galiza nada pode facer contra isto. Pois mire, ante o relato múltiples veces repetido e máis que falso o Partido Popular que está a facer o que pode, iso é mentira. É unha mentira moi grande, porque ademais os datos do que invirte a Xunta de Galiza
na atención primaria desminten esa falacia de que están a facer o que podan. Se xa sin entrar en que falan desas leyes de tasas de reposición como se o Partido Popular nada tuvera que ver con esas leis. E cando gobernaban en Madrid, que non hai tanto tempo, non estuveran apoiando esas leis. Porque o problema da atención primaria non ven só desta temporada de COVID, senón que xa estaba a funcionar mal. A atención primaria está exhausta tras anos de facer trincheira do sistema sanitario. A atención primaria baseada na proximidade, na accesibilidade, na relación directa profesional doente e na continuidade da asistencia está en risco. O descontento e a preocupación dos cidadáns de calquera veciña ou veciño é latente e patente. Vostedes saben, por iso non lles gusta que traigamos este tema aquí ao pleno. E ante estes grandes problemas da atención primaria, cal foi a resposta do Partido Popular? Pois a resposta do Partido Popular foi, aproveitando a pandemia, acelerar a política de deterioro da sanidade pública, non repoñendo profesionais e sumíndoa nun pozo cada vez máis profundo e que nos orzamentos para o 2022 son un claro exemplo. Como lles decía, os datos desminten o seu falso eslogan de que están a facer o que podan. O orzamento medra en sanidade tan só un 0,03%, que iso en realidade en termos absolutos en recorte. Pero recortan aínda máis o orzamento destinado á atención primaria, cando xa estamos a cola de todo o Estado. Destinan tan só o 12% do orzamento, máis de 2 puntos que a media do Estado español, pero moi lonxe do 25% que aconsellan todos os estudos que se fan sobre os orzamentos sanitarios. Polo tanto, ante eslóganes estamos a facer o que podemos e a culpa é doutros, o que hai é un recorte tras outro na atención primaria. O orzamento é aínda máis baixo que no ano 2020, 2 millóns menos de euros, e 47 millóns de euros menos que no ano 2019. 47 millóns menos para a atención primaria que no ano 2019. Hai 12 anos, que de aplicarlle o IPC non serían 47 millóns, senón 277 millóns menos. Eso é o estamos a facer o que podemos do Partido Popular. Recorte tras recorte. Cando siga habendo unha carga moi elevada e ademais con as vacinas da gripe, siguen recortando, dan de baixa os contratos COVID e ante unha situación que se precisa o 100% do personal, precisase o 100% do personal que se contratou durante a pandemia e algún máis, o que vostedes fan é mandar para a casa a eses profesionais. Por outra banda, pola porta de atrás, que a lei de acompañamento dos orzamentos, veñen a traer un novo contrato que o que fai é precarizar aínda máis o sector da sanidade pública. Porque aquí falaban de que non hai profesionais e que a precariedade non sei de quen culpa, pero falen cas enfermeiras, falen cos médicos e porque van a outros países. Porque aquí é un traballo precario. Calquera enfermeira que podan conocer, díganlle que se enseña a súa vida laboral e vexan que montaña de contratos pode ter. Por eso non hai profesionais na sanidade pública, porque vostedes levan 12 anos recortando e precarizando a sanidade pública en xeral e con objetivo prioritario desmantelar a atención primaria. E tamén sacan así da manga a ocorrencia da xestión integral de demanda de equipo, que ven a ser aí pois un programa con algoritmos para decidir que profesional te ten que atender ou non, pero que o problema non é decidir que profesional ten que atender o paciente. O problema é a falta de profesionais. Por lo tanto, vostedes venden fume, din que están a facer o que poden e o que están é a recortar unha tras outra vez o sistema de atención primaria. É increíble. Estaba facendo día a día o presidente da Xunta, pero fixoxe aquí o señor Balado, non deixan de botar balóns fora e culpar os demais, pero terán que gobernar e facer un sistema de atención primaria digna, porque se falla o sistema de atención primaria,
o fallo esténdese a todo o sistema e este ritmo de deterioro estamos a un paso do colapso xeralizado da sanidade pública galega. Grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno para doña Pilar García Porto. Señor Valado, non teño ningún inconvinte en dicirlle onde saen os datos, pero vostede non debe terxiversar a realidade nin a palabra de quen lle fala. En canto aos MIR, eu faleille de 2 anos, dos 2 últimos anos, antes do ano que nos precede, que é o que se refire vostede. E miren, neses 2 últimos anos, creo que algún tempiño tamén gobernaban vostedes por Madrid. E nin aí, gobernando aquí en Madrid, foron quen de cubrir esas 150 prazas MIR. Pero, bueno, a min que terxiversa a realidade non me preocupa tanto como outro tipo de actitudes ou tics que vostede habitualmente manifesta neste pleno e que me parecen absolutamente antidemocráticos, como pode ser o feito de chamarlle tropa a un goberno, polo simple feito de que vostedes desprezan a un goberno cando non teñen o poder, señor Valado. Esa é a triste realidade de moitos de vostedes que están presentes nun partido tan importante na democracia deste país como pode ser o Partido Popular. Desprezan o poder o goberno cando vostedes non posúen o poder. E mire, a verdade é que a análise que nos lle facemos aquí é realista, non é catastrofista, como vostede di. Os datos están aí e a sensación das persoas que recibimos atención sanitaria tamén. E seguramente a Xunta de Galicia, o mellor a vostede non lle pasa esta información, pero a ten, porque fai preguntas e sabe facer tamén enquisas de valoración sobre os servicios que presta. E, ademais, non fai falta nin facelo, porque a sensación está na rúa. Como lle dixen antes, hasta se ven a invertir xa en sanidade a esta provincia. Vostedes teñen na Xunta de Galicia, igual que o resto de comunidades autónomas, as competencias, pero é que, ademais, teñen as transferencias económicas para mantelas. Esa é a realidade. E vostede fala aquí do resto fala do total das 17 comunidades autónomas e os datos que lle dou, e o mellor a sanidade é mellorable en todas e cada unha delas, pero o dato que eu lles dou é que se evidencia que estamos á cabeza dos peores datos, señor Valado. Esa é a realidade deste país. Esa é a realidade de Galicia. E iso é co que nos atopamos cada vez que temos que acudir ao centro de atención primaria. Polo tanto, somos líderes nos peores datos. E vou a dicir outra cuestión. En Madrid, a donde vostedes achacan todas as culpas, a Madrid e o señor Sánchez, o Partido Socialista leva cogobernando 2 anos. O problema ven de lonxe. Gobernaban vostedes, ali e aquí. O problema venlle de lonxe. Non ven dende o 2018-19, ven de antes. O problema da sanidade galega. E ata ese momento, quen gobernaba en Galicia era un tal Alberto Feijóo e quen gobernaba en Madrid era un tal Mariano Rajoy, creo que ambos dirixentes do seu partido. Polo tanto, algo de responsabilidade terán nesto. E nós estamos convencidos de que isto só pasa por atender realmente a demanda e a necesidade que hai de cubrir prazas e de ter persoal suficientemente pagado e valorado na nosa comunidade autónoma, que é o que non estamos facendo e por iso fuxen a traballar a outros lugares. Moitas gracias. Gracias, dona Pilar. Ten agora o segundo turno o señor Valado. Sí, moitas gracias. Bueno, pois terei que aclararlle novamente, señor García Porto, que non é certo que leve 2 anos gobernando, leva 3. Imos entrar no ano 2022. Pero esa non é a cuestión. A cuestión é que desde que se empeza a gobernar se ten a responsabilidade de gobernar e de facelo ben. E eu lle volvín a dicir, e dixen, que o propio sindicato CESIF manifesta abertamente que se conxelan as plazas, que se conxelaron nos últimos exercicios. Por algo, cando un sindicato critica e manifesta abertamente que o Ministerio de Sanidade conxela as convocatorias de plazas, pois algo terá que dicir. Eu sí que lle estou citando a fonte das miñas afirmacións, ao contrario do que vostede fai. E tamén lle vou citar agora, eu non lle vou a dar datos de números de se é a terceira ou é a cuarta ou a quinta, eu a vou remitir directamente a vostede, e tamén ao Bloque Nacionalista Galego, que se abraia facilmente cada vez que intervimos. A vou remitir ao INE, ao Instituto Nacional de Estadística, que vai e comprobe de primeira man o alcance da súa manipulación. E vexa
directamente que a cifra que vostede enumerou é unha invención. Galicia, señora García Porto, segundo di o INE, non conta con ese número de médicos que vostede enumerou, conta con 549 médicos por cada 100.000 habitantes, non o digo eu, non o dice o Partido Popular, o di o Instituto Nacional de Estadística, do que tamén son responsables vostedes, e non é a terceira peor comunidade en médicos por habitante. Mire, ten por detrás a Valencia, a Murcia, a Canarias, a Andalucía, a Baleares, Castela-A Mancha, Ceuta, Melilla, ainda ten algunha máis, me parece. Por lo tanto, eu creo que aquí podemos facer as afirmacións que queiramos. Os micrófonos recollen o que digamos a través dos micrófonos, pero o que hai que explicar é o fundamento das nosas pretensións, decir de onde sacamos os datos. E eu acabo de decir abertamente, xa para que non darlles lugar a que me digan non, é que vostede engáñanos ou vostede manipula. Non manipulamos, sacamos os datos das páxinas do Instituto Nacional de Estadística. E di vostede, ademais, que nos 2 últimos anos houve convocatorias históricas. Non houve ningunha convocatoria histórica. É dicir, o único que hai histórico aquí é a inflación que temos, que cada vez que goberna o Partido Socialista, a inflación sí que é histórica. E, de feito, nos acordamos cada vez que goberna da inflación e das cifras que nos deixa. Pero, miren, indo a nivel nacional, España ten a atención primaria por debaixo do resto de países europeos e precisaría de 9.500 médicos de familia máis dos que temos. Por lo tanto, que sucede? Que tamén é o señor Feijóo responsable de que España teña a atención primaria por debaixo do resto dos países europeos. Tamén pretende chegar ata aí culpando a Xunta de Galicia dese problema que temos a nivel xeral. Pois mire, esa é a realidade, señora García Porto, esa é a realidade. Por lo tanto, o que lle pedimos é que non minta. Mire, a atención primaria non necesita ser reformulada. O que necesita é que o Ministerio de Sanidade cumpla as súas funcións. Gracias, señor Balado. Nada máis e moitas gracias, señor presidente. Moi amable. Ten agora o segundo turno don Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, decía o señor Balado que me abrallo con facilidade, pero, tal e como rematou a súa intervención, é que, como somos mediocres, ou peor que mediocres, no resto do Estado español, pois o señor Feijóo síntese cómodo nesa mediocridade e nesa estar na cola, e teño competencias de sanidade, pero que máis dá? Se o mundo vai mal, eu non o vou facer mellor. Mire, falou de datos de estadística, de número de médicos, se dixo que era mentira, verdade, non sei, a estadística podese retorcer para moitos lados, pero non falou da inversión. Non foi capaz de desmentir que só invirten o 12% do orzamento en atención primaria. Que, ademais, como lle decía, son 2 puntos por debaixo da media do Estado español, o sea, 2 puntos, según vostede, por debaixo dun dos estados con peor atención primaria da Unión Europea. E aí é onde se sente cómodo o señor Feijóo. E nada falou de se van facer algo para chegar ao 25% que é o que recomendan os estudos especializados para ter unha atención primaria digna. Miren, deberían tomarse moi en serio e deixar de botar balóns fora, porque a atención primaria non só é a precarización dos profesionais, que é moi grave. É moi grave que nin siquiera en Galiza podan ter un traballo digno profesionais da sanidade. Aqueles que noutro momento era un traballo que todos querían conseguir, agora é un traballo precario como calquera outro, grazas ás políticas do Partido Popular. Pero non só é o grave. O grave é que unha atención primaria que non funciona, como non está a funcionar no noso país, en Galiza, o que xenera é mortes e convertir enfermedades leves ou non tan graves en enfermedades moi graves por detención tardía, por falla de diagnóstico, e é do que estamos a falar. Estamos a falar de que con atención primaria habría xente que sufriría menos ou que non perdería a súa vida, e vostedes dalles igual, porque total non é competencia nosa. Non menea a cabeza, señor Castiñeira. É verdad, falar de sanidade é falar de calidade de vida. Igual que a atención aos nosos maiores é falar de calidade de vida, falar de sanidade é de calidade de vida. E se falla a atención primaria, xenérase sufrimento e xenérase perdas de vida. E, se lles parece moi grave xestionar a sanidade, pois váyanse. Pero dicir que a Xunta de Galicia non é culpable de que funcione mal o Sergas é que iso é
para, eu creo que deberían revisar as súas intervencións, porque eso eu creo que ningún galego ou galega se poden facer comulgar con esa roda de muiño. Teñen as competencias e non están a facer nada. Invirtan en atención primaria e dignifiquen o sistema sanitario galego. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. E xa, para pechar o debate, turno de peche para doña Pilar García Porto. Dicía o señor Valado que a responsabilidade de gobernar é facelo ben. Pois a Xunta de Galicia invirte 2 millóns de euros menos en atención primaria no seu orzamento para o ano 2022. Logo, para vostedes, facelo ben é reducir 2 millóns de euros en Galicia para atención primaria. Nunca deixará de sorprenderme, señor Valado. E dicía vostede que desde que se empeza a gobernar tamén non hai que facer ben, pero voulle dicir unha cousa, mire, empezar a gobernar non é asumir os erros e o lastre que ven do pasado, é intentar solucionalos, pero non asumir as desfeitas que veñen de atrás. Porque as plantillas, os recortes nas plantillas, veñenlle do 2012, cando gobernaban o señor Montoro e o señor Mariano Rajoy. Polo tanto, señor Valado, hai que ter un pouco máis de precisión cando se fala. E a triste realidade dos servizos sanitarios galegos é a precarización que hai dos mesmos e a sensación de desatención que estamos tendo todos os cidadáns. Gracias. Esa é a verdadeira realidade. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Ben, rematado o debate, sometemos a votación a iniciativa. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda, por lo tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 9, en moción do Grupo Provincial Socialista sobre os xeodestinos existentes na provincia de Lugo. Para presentarnos a iniciativa a este pleno, ten a palabra dona Pilar. Gracias de novo, señor presidente. Lembrarán todos vostedes que fai aproximadamente un ano xa traíamos a este pleno unha moción reclamando á Xunta de Galicia claridade, diálogo cos concellos e a chega de fondos para impulsar os xeodestinos e que polo menos se acomodase a información da web oficial de turismo de Galicia á realidade que vai aparecendo nos medios de comunicación, pero nin antes, nin dende esa moción, é dicir, no último ano, se ten feito algo disto. E o pasado 13 de novembro, a prensa da nosa provincia recollía o acto no que os concellos de Incio, Samos, Caurel e Triacastela se presentaban como xeodestino Caurel, o que debería, sen dúbida, ser unha boa noticia para o impulso do turismo na nosa provincia, singularmente nestes concellos. Pero volve a sementar dúbidas acerca do respaldo real da Xunta de Galicia a esta figura que recolle a Lei de Turismo do ano 2011. O certo é que a xestión, a situación dos xeodestinos válenos como exemplo da xestión nefasta que se está facendo no territorio por parte da Xunta de Galicia, sobre todo da incapacidade para escoitar os concellos. Non me mire, señora Lola, doña Lola, porque vostede sabe precisamente que non os escoitaron. E, ademais, hai unha serie de anuncios en prensa que van cunha ventaxa destacada sobre a xestión real da Xunta de Galicia. Non sei por que nos extraña, porque eu ainda lembro cando, alá no ano 2017, a Axencia de Turismo de Galicia reafirmaba o compromiso cos xeodestinos e presentaba un xeodestino, o Condado Paranta, nunha presentación oficial, pero hoxe na web aínda isto non está modificado, nin foi engadido a esta web. O certo é que a Xunta de Galicia ten todas as competencias, o 100% en turismo. E o certo tamén é que non se ten desenvolvido ata o momento o marco legal dos xeodestinos. Eu non teño claro se é por incapacidade ou por incapacidade para desenvolver un modelo que queira contar e conte cos concellos. O que é evidente é que hai unha falla de aplicación dun marco legal claro por parte da Xunta e isto está xerando confusión e por eso os concellos se están organizando pola súa conta, é dicir, á marxe da Administración autonómica. Pero o espectáculo de contradición
O dobre criterio é grotesco, porque a propia Xunta de Galicia, que non recoñece oficialmente a creación deses subxeodestinos, pois o que fai é firmar e asinar convenios de colaboración con eles, é dicir, darlles sustento económico. Supoño que non os quere recoñecer a todos, ou a mellor por se algún non lle interesa en igual cantidade que os outros, e de algún xeito, pois, ao non telos recoñecidos non ten os mesmos compromisos ou obrigas con todos eles. Pero miren, nós o que queremos é que ese mapa dos xeodestinos de Galicia sexa cal sexa e se acorde primeiro cos concellos e despois adquira un carácter oficial, é dicir, que sexa elevado ao Parlamento, que se debata, que se publique no DOGA, que inclúa os xeodestinos que se crean necesarios, agora mesmo hai 14, e que a Xunta de Galicia pase a ter financiación para todos e cada un deles. Porque o que estamos vendo no momento actual é absolutamente incongruente, xa que dende o 2011 a Xunta de Galicia non desenvolveu o marco normativo, non ten definido, por exemplo, cales son os órganos reitores dos xeodestinos, nin como se elixen, nin quen os conforma, e isto fai que na práctica o traballo este recaendo nos GDRs de cada zona, pero é que eses GDRs, en moitas ocasións, non coinciden xeográficamente cos propios xeodestinos, co cual isto é un sinsentido absoluto. E, ademais, os está sobrecargando de traballo. Eu, sinceramente, lles digo que teño dúbidas de se esta é realmente unha confusión, unha deixadez por parte da Xunta, unha falta de implicación, ou simplemente se trata dun interés mediático por parte da Xunta de Galicia para elevar aos medios de comunicación algúns tipos de iniciativas que se van vendo, aínda que non entendo moi ben o motivo. A Xunta, dende logo, non ten claro o criterio de que se debe escoitar aos concellos. Non o ten claro porque non o está facendo, non os está escoitando, non os está tomando en conta. Son vostedes, os propios concellos, os que toman a iniciativa e elevan as súas propostas á Xunta. Logo, se lle interesa, financia ou non. E por iso os concellos do norte e dos Ancares se reúnen. E a Xunta, como lles dixen antes, asina convenios con estes xeodestinos ou xeodestinos que non están recoñecidos oficialmente. Polo tanto, nós o que queremos é o recoñecemento oficial, o diálogo cos concellos e a financiación para estes órganos que deberían de estar regulados legalmente. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Ben, agora, polo BNG, ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, eu creo que o que queda claro na exposición desta moción é que hai eu non sei se calificalo de chapuza ou de falta de xestión, porque o que xenera o que podía ser unha boa ferramenta e funcionar de forma arreglada e que todos superamos como hai que acceder a esos xeodestinos e os concellos tiveran claro as normas de xogo. O que hai é un gran desconcerto, como decía a señora Porto, porque polos bandazos da Xunta, por novos xeodestinos que poden apoiar ou non apoiar, e eu creo que isto que é unha clara e grave falta de xestión, aparte de outra práctica que nos ten acostumbrado o Partido Popular, que é eso de, según de que color poda ser un concello ou outro, vamos a aplicar unhas normas de xogo ou aplicamos outras. Polo tanto, eu creo que incluso nesta proposta de emenda case hai un recoñecemento tácito de que non están a facer ben as cousas cos xeodestinos, porque están emendando a plana a Xunta de Galicia. Creo que teñen parte de razón nesto, en que non se escoitou os concellos, non están claras as normas e non a ferramenta que debería ser moi interesante para promocionar o turismo e para esa captación de fondos, pois deberíamos ter todas e todos claro cales son a normativa e, polo tanto, creo que nos imos apoiar esta moción porque o que hai é un gran desconcerto e non debería ser así en algo que sería unha división territorial e unha lei que clarificara cales son as normas de xogo para os xeodestinos e o que hai é desconcerto e xugar nun terreno embarrado e
e que desconcerta a moitos concellos interesados neste tema. Por lo tanto, nós imos apoiar esta moción. Moitas gracias, señor Castro. Ten agora a palabra polo Grupo Popular, doña Dolores Castro. Moi ben, bos días, presidente, deputadas, deputados, medios de comunicación, bos días a todos. Comezar, pedíndolle disculpas á señora Pilar, porque laxo se estón de incomodala por mirala, non é a miña intención, ni moitísimos menos. Ben, os seus destinos turísticos regulanse no artigo 23 da Lei 7/2011 do 27 de outubro de Turismo de Galicia. Calificos como aldeas, como áreas ou espazos xeográficos limítrofes que comparten unha homoxeneidade territorial basada nos seus recursos turísticos naturais, patrimoniais e culturais, con capacidade de xerar fluxos turísticos e que xunto á súa poboación conforman unha identidade turística diferenciada e singular e teñen como obxectivo aumentar o potencial turístico dos concellos que o conforman. Pois ben, iso mesmo é o que pretendemos estes 4 concellos: Samos, Incio, Tiracastela e Folgoso do Courel. Que 4 concellos se unen para traballar en rede, colaborando e cooperando en búsqueda de sinerxias en materia turística? Neste caso, con 2 produtos gastronómicos que nos unen e que nos caracterizan aos 4 concellos, o mel e a castaña. Comezan a súa moción coa preocupación de que 4 concellos se unan para poder sair adiante turísticamente falando e pondo en práctica o que os nosos veciños nos demandan. Por iso ronda a falta de respeto, non só aos alcaldes, que, como di unha compañeira miña, xa vimos chorados da casa, senón precisamente o territorio que representamos e as nosas xentes. É difícil de entender que a Deputación, a que se supón a casa de todos os concellos, creo unha preocupación donde debería de ser un exemplo. Por que agora esta moción? Xa no 2020 demos pasos para serse o destino Courel, coa firma dun convenio para organizar, planificar, investigar, analizar a diagnose do territorio, unha creación do produto turístico, diseño dunha plataforma en internet co fin de promocionar o seu destino Courel. Non se puideron levar a cabo accións máis presenciais pola pandemia. Agora estamos a pôr en práctica algunhas das estrategias que os nosos veciños nos demandan, apostando polo local a través dunha oferta diferenciadora que axude a zona a posicionarse nun mercado que cada vez é máis competitivo e global. Apostamos por 2 produtos, de outros moitos que nos poden caracterizar, pero comenzamos polos que queremos son produtos gastronómicos estrelas no territorio, o mel e a castaña, indo hacia un turismo de sensacións relacionado coa alimentación, a cociña, os produtores e o territorio. Sendo produtos turísticos homoxéneos que nos unen aos 4 concellos, tratando de buscar oportunidades para a xente destes municipios, ligado ao Xeoparque Montañas do Courel ou ao Camiño de Santiago, co obxecto de recuperar turismo a nivel local. Nos seus destinos necesítase un ente xestor para que exista un convenio da Xunta co seu destino. No noso caso, co GDR Ribeira Sacra Courel, o que pertencemos aos 4 concellos. Cóstanos que o seu destino Ancares Terras do Burón tamén firmou convenio a través do GDR Montes e Vales Orientais, o que ven a confirmar que non ten por que ser ningún problema para o funcionamento como seus destinos diferentes, máis ben todo o contrario, moito máis operativos e resolutivos. A Xunta, co parón do 2020, optou por firmar convenios con diferentes territorios, tanto como xeodestinos como con concellos de interese turístico. Atópase nun proceso aberto a aportacións e observacións presentadas polos diferentes concellos e entidades para ser estudadas con detalle e o rigor necesario para acordar e mellorar a distribución dun mapa de xeodestinos. O territorio inicial, ou sexa, xeodestino Ancares Courel, xa falamos e cremos os do territorio que debemos ser xeodestino Ancares Terras do Burón e xeodestino o Courel, xestionados polos GDRs de cada zona. Nós xa falamos e firmamos convenios con turismo nesa liña. Saben que no 20 produciuse un parón pola COVID do 2019, pero que en marzo de 2021 a Comisión Sexta do Parlamento de Galicia aprobouse por unanimidade dos 12 deputados de diferentes partidos instar a Xunta para a publicación do mapa dos xeodestinos definido unha vez atendidas as consultas e achegas presentadas polos entes locais. Polo que é evidente que xa está a traballar para chegar a conformar este mapa atendendo ás máximas sensibilidades dos territorios. Está claro que algo pasará, se dende o 2011 tampouco se deron moitas máis pasos para poder serse os destinos desa maneira, pois haberá que intentar buscar outra forma de facelo.
Mentras a Xunta firma convenios para que os territorios podamos ir desenvolvendo accións para pôr en valor os territorios e os futuros xeodestinos. Por iso non entendo tanta preocupación pola súa parte. Nunca veu a preocuparse de se necesitamos algún apoio, cales son as nosas inquietudes para pôr en valor a nosa zona. En definitiva, deixenos traballar e, en todo caso, únanse e axúdennos. Non pretendan meter a política envenenadora en algo tan sencillo como intentar promocionar e levar a cabo accións que os nosos veciños nos piden, que están cansos e fartos de protagonismos, que queren ver feitos e iso tratamos de facer. Únanse e non creen polémicas onde non existen. Non podemos seguir esperando mentres outros territorios xa levan anos disfrutando con convenios para promocionar o turismo. Por isto, termine. Moitas gracias. Ben, segundo turno para dona Pilar. Señora Castro, eu lamento profundamente que non nos entendera, nin fai un ano, nin agora, se que estamos do seu lado. Estamos de acordo con vostedes, completamente. Neste caso, co subxeodestino Ancares Terrazas de Burón, que se creou tamén fai pouco tempo, e co subxeodestino Caurel, pero completamente de acordo. E parecenos perfecto que vostedes tomen a iniciativa cando a Xunta de Galicia non a toma. É o que deben de facer, aplaudímoslles. O sea, que non pense que isto é contra vostedes, ni moitísimo menos. Isto é precisamente para exixirlle á Xunta de Galicia de que o regularice, de que o recoñeza, de que faga o traballo que ten pendiente dende o 2011 a través da Lei de Turismo de Galicia, de que o leve ao Parlamento, de que lle dé tramitación, de que lles diga como se teñen que regular, porque vostedes fan a través dos GDRs porque é a fórmula máis sinxela e máis doada que atoparon, pero mellor mañá a Xunta de Galicia lles di que non, e era bon saber como hai que facelo. Eu, de verdad, que lamento, dixen ao principio desta segunda intervención, profundamente que non nos entendera. Isto é na defensa absoluta dos territorios. E voulle dicir, ademais, por qué, que xa llo dixemos fai un ano, porque hai unha serie de xeodestinos creados pola Xunta de Galicia no seu momento nesta provincia 4, que en alusión a esa cita que fixo vostede de homoxeneidade territorial, patrimonial ou cultural, nada teñen que ver coa realidade. Mira, aí está o alcalde de Palas de Rei, e eu son da Ulloa. E temos o señor Agustín Bamonde, que é de Vilalba. E temos o señor Poi, que é daqui de Lugo. Pois os tres, os catro, estamos dentro dun mesmo xeodestino. Quéreme dicir vostede que ten que ver a Ulloa coa cidade urbana de Lugo e romana ou que temos que ver con Vilalba, se ata nos cambia o color dos tellados, señora Castro. Polo tanto, ese mapa de xeodestinos que abarcan paisaxe, cultura, homoxeneidade territorial, debería de ser supervisado pola Xunta de Galicia. Vostedes presentan unha emenda a que me vou a referir porque vostede non o fixo. Unha emenda na que nos propoñen que cambiemos os nosos tres primeiros puntos de acordo por un único. Non lle podemos aceptar porque vostedes reúnen o que nós decimos en tres puntos de acordo nun único párrafo, pero é que dicimos exactamente o mismo. Polo tanto, non vemos o interés. E a partir de aí suprimen o noso último punto de acordo que creo que é crucial para todos, porque é onde falamos da financiación. E vostedes suprímono. Supoño que será para pedirle ao señor Sánchez en Madrid ou ao señor Tomé aquí na Deputación que pasen a financialos despois. Polo tanto, señora Castro, estamos a favor dos territorios, neste caso, do subxeodestino que vostedes crearon tamén, pero non podemos obviar a parte de responsabilidade da Xunta e a exixencia que temos que facerlle de financiación autonómica en materia de turismo para vostedes, para os subxeodestinos tamén. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Ben, para o segundo turno ten a palabra don Efraín Castro. Grazas, señor presidente. Ben, eu creo que no entorno deste debate quedou claro que o que hai é unha falla grave de xestión e de tirar do carro da Xunta por estes xeodestinos, non só de dotalos económicamente, sino de regulalos e de facer o que ten que facer, non? Crear unha lei para crear os xeodestinos irregulares, pero despois non a desenvolve o que crea é inseguridade. E como
como ben se dixo aquí, non é unha moción, nin moito menos o Bloque Nacionalista Galego está en contra dos concellos que se unan para esos seus destinos, senón creemos que é o que deben facer e, ademais, creemos que é unha potencialidade do noso país que está por explotar e por desenvolver, que temos moito que ensinar de cara ao mundo e de cara incluso ao turismo interior na nosa provincia, pero non podemos obviar que a Xunta de Galiza non está a facer os deberes. E non sei se unha vez máis ou agora non teñen a quen culpar, entonces aceptan incluso na súa emenda que non o están a facer ben. Eu creo que é unha moción constructiva e que o que pide aportar luz e seguridade para todos os concellos que teñan interese en estar nun seu destino, en constituílo e clarificar o mapa e, ademais, exixir non só eso, senón que haxa unha financiación autonómica. Por lo tanto, como lles decía, estamos a favor desta moción. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno para a señora Castro. Gracias, presidente. Miren, volvolle explicarlles que nós estamos a funcionar o que consideramos un xeodestino máis acorde ás demandas do noso territorio e moito máis operativo. E iso non pode prohibírnolo ninguén, nin nadie nos lo está prohibindo. De feito, así nos deixan seguir para adiante e nos están apoiando con axudas dende a Xunta. Nin deben estar preocupados por iso. Nós pomos a funcionar e xa modificarán os mapas, os nombres, etc. Todo iso é moi secundario para as nosas xentes, que o que necesitan é ver accións palpables, que lles podan servir para sair adiante. Non se lle proíbe funcionar a naide. É máis, hai territorios que levan anos aproveitando axudas para promocionar e atraer o turismo. Non é admisible que, en vez de premiar a unión e o traballo en conxunto nun territorio das súas xentes, salgan con esta moción basada na presentación das accións do xeodestino Courel. Pero que lles fixemos os concellos do Incio, Samos, Tira Castela e Folgoso do Courel para crearlles tanto problema co noso traballo? Por que lles incomoda que queiramos promocionarnos? Acaso a Deputación se puxo en contacto con nós para planificar accións de turismo? Xa comenzamos no 2020. Non só pretendemos, por sentido común, actuar de abaixo para arriba, cos pés na terra, dende o territorio. Se algún proxecto funciona, é iso. Cando veñen de arriba para abaixo, estrélanse por sí solos. Recordan isto? Non, si, o famoso Observer. Pila de cartos para conservar isto. Fotos nos concellos. Por que? Por iso, porque vir os territorios, decirnos como facer as cousas, sen preocuparse das inquietudes das xentes que habitan os concellos, pois non é unha ruta clara. En definitiva, nós si creemos no cooperativismo, porque escoitamos os nosos veciños e simplemente tratamos de pôr en práctica o mellor para o territorio. Por iso lles pido que, en vez de embarrar todo, porque aínda non están os mapas correxidos dos seus destinos, súmense con proxectos reais, e non como o Observer ou o famoso Innóvate, que ao final ilusionámonos e queda todo en nada. Aquí trátase de pôr en valor un territorio con experiencias comuns, destacando un turismo de sensacións, con dous produtos estrellas, o mel e a castaña. Temos unha característica común, e clara que seguro conseguimos que todos a vexades, e que ao final se cheguen a plasmar nese famoso mapa dos xeodestinos. Por iso presentamos a emenda, que xa fixeron referencia a ela, na que por unanimidade na Comisión Sexta do Parlamento a votaron a favor. Bueno, pois a Deputación de Lugo insta a Xunta de Galicia a que, unha vez atendidas as consultas e achegas relativas á modificación do mapa de destino presentadas polas entidades locais e segundo o artigo 23 da Lei de Turismo de Galicia, previa consulta aos concellos e entidades supramunicipais proceder á elaboración e publicación do mapa definitivo dos destinos turísticos de Galicia, así como desenvolver un marco normativo que regule esta figura e a definición dos seus órganos xestores, funcións, competencias e os mecanismos de modificación do mapa. Xa dixeron que iban votar en contra, pouco deben de confiar nos seus compañeros do Parlamento. Gracias, señora Castro. Rematou o seu tempo. Moitas gracias. Ben, para o turno de peche, tengo a palabra por un tempo dun minuto, señora Porto. Agora creo que sí. Eu, de verdade, que sigo lamentando non só que non o entenda, senón que se siga envenenando, permítame a expresión,
contra quen non ataca para nada os concellos, estamos do seu lado, señora Castro. O que teñen que recoñecer vostedes, sin ningún tipo de acritude, é que a Xunta de Galicia, neste caso, non os está defendendo. Non os está defendendo. Non ten máis que abrir a páxina web e ver que xeodestinos están aí. Non están, señora Castro. Non está actualizado, nin está o trámite parlamentario finalizado. Señora Castro, esta é a dura realidade. Eu lamento moito que vostede entenda isto, que eu creo que máis ben quere facer ver que isto é un ataque, pero non llo é. Non llo é. É na súa defensa, na dos seus concellos e na do resto. Na do resto de concellos que están tamén constituídos en xeodestinos. Non nos confundamos. Estamos pedindo o mesmo, exactamente o mesmo. Non sei quen lle fixo esa emenda, pero de ler os 3 primeiros puntos da nosa proposta son coincidentes. O único que evitan é o cuarto, que fala da financiación. Dese olvídanse, señora Castro, e a nós nos parece que é vital. Moitas gracias. Gracias. Parece que hai unha dificultade aquí nos equipos técnicos. Ya te puede poner el tiempo, Marcos, ¿eh? ¿Vai funcionar para votar ou non? Que temos que votar? Sí. Sí, sí que funciona. Marcos, dale tú a la votación, si quieres. Ahora mismo no funciona esto. Puedo coger un momento. Sí. Bueno, votamos. Votos emitidos 25. Como aquí non me dá o resultado global, teño que contalos. Se non conto mal, 13 a favor, 12 votos en contra, non hai abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG en defensa da calidade do ensino nos centros educativos do rural. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra por un tempo de 6 minutos, doña Maite Ferreiro. Grazas, presidente. Bo día. Quero agradecer a presencia e darlle a benvida á presidenta da Asociación de Pais e Nais do Instituto de Becerreá, que hoxe nos acompaña aquí para traer neste pleno e debater neste pleno a situación que está a atravesar ese centro educativo. Eu quero traer aquí as súas palabras, as súas peticións, e para que non haxa ningunha dúbida de que é o que pide a comunidade educativa do IES de Becerreá, boa antes de empezar a defender a moción, a ler os acordos aos que pedimos. Queremos, a comunidade educativa do Instituto de Becerreá pide que a Xunta de Galiza garanta a máxima calidade do IES de Becerreá e demais centros do rural e a igualdade de oportunidades para o alumnado. Pide tamén que se planifique o ensino na montaña de Lugo optimizando os recursos para que o alumnado teña unha discriminación positiva. Piden facer do ensino no rural unha ferramenta que permita fixar a poboación de cara ao futuro. E tamén piden á Xunta de Galicia que se elimine a norma do mínimo de 5 alumnos nos centros de ensino do rural para cursar unha materia. Ben, isto que traemos aquí, repito, é a intención de darlle voz a esa comunidade educativa de Becerreá, porque realmente é unha situación que seguimos, continúa, non é a primeira vez que unha comunidade educativa dun colexio ou dun instituto traen unha moción aquí, ou temos unha moción aquí tamén. Dicir que o que afecta nestes momentos, aínda que sea ao Instituto de Becerreá, pero sí que hai que ter conta que afecta tamén a área de influencia que son os concellos de Becerreá, Nogais e Cervantes, pero tamén o alumnado de outros concellos da entorna, como Baralla, Navia, Pedrafita e Castroverde.
Desde o BNG queremos trasladar tamén o que opinan a comunidade educativa do Centro IES de Becerreá, que ademais son centros educativos nos que os bons resultados académicos acadados polas probas ABAU, froito do esforzo do docente e do alumnado e das súas familias, foron recoñecidas neste mesmo ano polo propio Conselleiro de Educación. Sorprende, polo tanto, a instrucción por parte da Consellería da supresión de algunhas materias que hasta de agora se impartían con menos de 5 alumnas ou alumnos, provocando a desaparición, neste caso concreto, da materia de francés. O que cabe salientar e por de manifesto xa que se trata dunha materia da que o alumnado pode examinarse na BAU e que conta coa máxima ponderación posible, un 0,2 na proba de acceso aos estudos de grau. Resulta tamén sorprendente cando se sabe que no caso do IES de Becerreá se conta cunha profesora de francés con praza fixa e horario disponible para impartir a materia nos cursos mencionados e, polo tanto, non implicaría ningún incremento de recurso de persoal, senón precisamente un aproveitamento racional deses recursos e, ademais, non prexudicaría ao alumnado que neste intre se atopa nunha situación de desigualdade en relación con outros centros educativos de fora do rural. O modelo educativo que está a aplicar a Xunta de Galiza é un modelo deseñado para colexios nos que teñen exceso de matrícula, pero non sirve para centros educativos con baixo número de alumnado. Pero é que as nenas e os nenos non son números, son o futuro deste país. As familias que deciden vivir no rural non deben ser cidadáns de segunda, porque tamén pagan os seus impostos para ter uns servizos de calidade. E o que están a facer coas políticas educativas non é suprimir unha materia, senón eliminar e afondar nas desigualdades que provoca o despoboamento continuado do rural. Decir tamén que aquí non hai moito tempo trouxemos tamén as situacións de desmantelamento do servicio público de ensino público no rural, lembrar que o curso pasado pechouse un colexio público no rural en Begonte, pero tamén lembrar que a comunidade educativa dos colexios da montaña como Caurel, parte de alumnado de Afonsagrada e máis de Navia de Suarna, tuveron xa mobilizacións precisamente polas modificacións do transporte público que tiña programada a Xunta de Galicia e que, desde logo, non era para nada adaptado ás necesidades reais da zona, pola súa climatoloxía, polo seu despoboamento, pola súa distancia, que obrigaba aos nenos e ás nenas facer percorridos de 1 hora dende a súa vivenda ata o centro educativo. Dicir que isto que está ocorrindo no IES de Becerreá tamén está pasando neste caso no IES Gregorio Fernández de Sarria con un profesor de latín que ten praza ali fixa, ten tempo, pero ao non haber ese número de alumnado mínimo que se exixe por parte da Consellería de Educación, pois estáse negando oportunidades a esas mozas e a eses mozos de ter unha formación axeitada á hora de decidir o seu futuro e o seu porvir. Por tanto, unha vez máis, se discrimina o rural e, sobre todo, os concellos pequenos onde hai menos poboación. Remato agora, continuo na miña segunda intervención. Moitas gracias, dona Maite. Para fixar a posición do Grupo Popular, ten a palabra don Óscar Poi. Gracias, señor presidente. Donas e cabaleiros, bos días. Antes de todo, gustaríame salientar a evidente evolución do discurso político do Bloque con respecto ao ensino público na Galicia. A toda agora, o Bloque centraba o foco no peche das escolas unitarias con menos de 6 alumnos. Como este ano non se produce o peche de ningunha escola unitaria, o Bloque deu en lembrar o tema das asignaturas, unha medida que ven do ano 2015, non dunha instrucción do 2021, e contra a que non protestaron a toda agora. O dito doutro de xeito, o salientable da evolución no discurso do Bloque é nada. Persoalmente tamén quixera salientar que esta moción presentada pola señora Ferreiro di cousas como que as familias que viven no rural non deben ser cidadáns de segunda e pagan impostos para poder ter servizos públicos de calidade.
A señora Ferreiro, como a señora Abelleira, forma parte da Xunta do Goberno do Concello de Lugo, concello que está a empeorar os servizos públicos do bus urbán en lugares como a Conturiza ou Castelo, concello cun servizo de recollida de basuras deficitario en xeral e de xeito moi evidente nas zonas rurais, foco habitual de vertedoiros incontrolados, e concello con varias parroquias que carecen de servizos municipais básicos como a saneamento ou mesmo traída de auga. É curioso que os bipartitos de esquerda reclamen ás institucións onde non gobernan un trato especial co rural e naquelas nas que gobernan, pola contra, abandonen o rural, incluso no único concello que gobernan con un orzamento maior co da Deputación mesma, ou como podemos ver na rede de estradas provincial. Por suposto, non deixa de ter o seu aquel a afirmación de que os bons resultados que acadan os centros académicos na ABAU sexan froito exclusivamente do esforzo docente e do alumnado, pero que nisto a política educativa da Xunta non teña nunca nada que ver. Tamén é verdade que se a moción estivese a ser redactada polo Grupo Socialista, aínda sería máis vergonzante esta redacción, pois sen dúbida teríamos que ler nela que os éxitos académicos dos centros galegos, a pesares da Xunta, deberíase, sobre todo, a Pedro Sánchez. Que a moción fale ao tempo da necesidade de garantir o nivel educativo do IES de Becerreá e dos seus bons resultados académicos resulta chocante. Como pode ser un centro educativo sen calidade obteña bons resultados académicos? E se ten calidade para cadar bons resultados académicos, o de pedir calidade educativa no IES de Becerreá parece que é para encher o papel. Quizáis, como ensina Guillermo de Ockham, sexa mester elixir a resposta sinxela para atopar a que posiblemente sexa a correcta. En resumo, esta é unha moción oportunista, demagóxica e populista que non mira polos intereses da xente, senón polo interese electoral das esquerdas. Gustoume moito esta petición que se fai na moción. Facer do ensino no rural unha ferramenta que permita fixar poboación de cara ao futuro. Como moitas outras propostas que temos visto neste pleno, hoxe mesmo incluso, cabe preguntarse se poden vostedes ampliar un pouco esta petición, deixarse de termos abstractos e de verbas altisonantes e pasar a explicar cuestións concretas, profundizar no tema alén da súa exposición máis ou menos alterada, pasar de os demais teñen que facer o que eu digo a propoñemos concretamente facer isto, isto e máis isto outro. Nótese o de concretamente, xa que logo. En esta resposta teñan vostedes en conta que o Concello de Becerreá, por aquilo de fixar poboación a través do ensino, ten un concello no seu termo municipal, ten centro de ensino infantil e primario, instituto de ensino secundario e ata centro de FP, pero perde poboación de xeito reiterado onde fai máis de 20 anos, mentras que concellos como Outeiro de Rei gaña poboación ininterrumpidamente dende 1998, a pesar de ter soamente un único colexio de infantil e primaria, que, por certo, a Xunta vende ampliar debido ao aumento de alumnos. Pode que este punto quede bonito, non yo nego, pero semella que outro brinde ao sol, sen lógica ou dato certo que botar man para justificalo. Quizáis é que pensan vostedes obrigar aos docentes a residir no termo municipal onde teñan a súa praza. Por certo, como é que en outubro deste mesmo ano, fai un mes, nada máis que un mes, os deputados autonómicos do Bloque rexistran unha proposición non de lei na Comisión Cuarta do Parlamento de Galicia na que se recolle que se autoriza a cursar materias específicas con menos de 5 alumnos recorrendo o ensino a distancia e hoxe non piden exactamente o mesmo neste pleno. Que mudou nun mes? Acaso no Parlamento de Galicia non poden abusar do regulamento para facer demagoxia e que contan con máis medios a súa disposición nise senso, especialmente a colaboración entusiasta do señor presidente? Non teñen que responder a esta pregunta porque todos sabemos a resposta. Insistir nunha inexistente discriminación no ensino no rural é mentir, donas e cabaleiros, e pedir unha discriminación positiva do alumnado do rural é pedir que chova o día que chove e que faga sol o día que fai sol, porque dita discriminación positiva xa se está a facer dende fai anos. De feito, e se vostedes non o saben, que pode que non o saiban, pero deberan de sabelo, para constituir grupos de materias en ESO ou BAC na cidade fanfalla 10 alumnos e no rural 5, para constituir grupos de materias na FP na cidade fanfalla unha dúcia de alumnos e no rural 8. A quen beneficia esta estrategia de pôr en dúbida o compromiso ou o esforzo da Xunta co ensino en xeral e co rural en particular? Porque o prestixio do ensino público galego non. E as súas expectativas de acadar o goberno autonómico en base a mentiras e manipulacións sobre da sanidade e do ensino tampouco que parece que lle sirva de moito, porque aínda que na súa estrategia de provocacións e insultos o Bloque insista en mudarlle o nome, o presidente segue a ser o mesmo. Gustaríame poder manter un debate sobre esta importante e decisiva cuestión, pero tamén todos sabemos que o seu único interese é facer demagoxia e populismo, polo que digamos o que digamos e que hoxe non han mudar ningún ápice a súa proposta, pois non tenta acadar un acordo ou un consenso, senón dar un titular na prensa para mañá.
A voce que, unha vez máis, atopámonos perante outro claro exemplo de como non se debe facer política, ao xeito do bipartito. Moitas gracias, señor Poi. Por o Grupo Socialista ten a palabra dona Ana González Abelleira. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día a todas e a todos. É unha mágoa ter que falar neste pleno dos desleixos do PP cara ao rural lucense e non falar das súas infinitas potencialidades. A Galicia rural do goberno de Feijóo segue a ser noticia polos recortes, en este caso en educación. Supresión de docentes, deficiencias no servicio de transporte, polo peche e eliminación de centros e unidades educativas. Está claro que no modelo educativo da Xunta de Galicia a educación no rural non é de primeira e trátase mal e non é unha prioridade para este goberno do PP. E non falamos de casos illados, falaban anteriormente en outras intervencións de que querían datos. Ni siquiera falamos de cuestións económicas que non terían xustificación porque a Xunta ten cartos propios e transferidos. É unha cuestión claramente ideolóxica da dereita galega, que di ter a intención manifesta de defender o sistema educativo e o que ten en realidade é reducir o número de profesorado, colexios e unidades e todo o que fai a falta con tal de cadrar o gasto público. Galicia é a comunidade autónoma de menor rateo de alumnado profesorado e a terceira de menor investimento por alumno e alumna. O caso de Becerreá, xunto que de Bamonde, As Nogais, Chantada, Sarria, e así ata 138 centros e 109 unidades de infantil e primaria que pecharon dende que goberna o señor Feijóo. E son datos que pedían de onde viñan, pois do IGE galego, do Instituto Galego de Estatística, que dice que había 1.220 en 2009 e actualmente 1.082 no 2020. Isto o que indica unha nula aposta e preocupación pola educación pública e de calidade. Se non, díganme o que é. E tal é a osadía que o mesmo día, neste verán, que venden mediáticamente, que crean plazas e servicios e unidades, no DOGA están publicando todo o contrario. Miren, por contradecir hasta contraveñen o seu propio programa electoral, que para min é engañar a cidadanía, vender farsas os señores e as señoras do PP. Miren, educación primaria, aprobación dun marco do modelo educativo e pedagóxico galego para reforzar as linguas estranxeiras, que llo digan en Becerreá, a ver se é certo que cumpren isto. Ensinanza plurilingüe co reforzo das linguas estranxeiras en educación primaria, incentivando ao alumnado a que estudie inglés, francés e portugués. Creo que tampouco están a cumplir. Na páxina 94 do seu programa electoral do Partido Popular, por si non o leron, queremos unha sociedade en igualdade de oportunidades con independencia de orixe ou residencia. Tamén esos 139 colexios e unidades que foron cerradas a ver se teñen as mesmas oportunidades. Na seguinte página, na 95, facilitando a vida das persoas que viven nas zoas menos pobladas. E na 108, falando de dimensión territorial, din que teñen os servicios públicos que reforzar os servicios de proximidade, especialmente no rural. Tamén é o que están facendo con toda a educación pública, non? E, por último, como colofón, donde din a Administración Galega da próxima década, titular. Queremos que Galicia siga sendo un goberno previsible. Teño que admitir que é do pouco que estou de acordo co programa electoral do Partido Popular. Son máis que previsibles.
predecibles e non apostan por un sistema educativo de calidade, porque se así fose xa se terían reunido coas persoas afectadas das súas políticas en Becerreá, en Bamonde, nas Nogais, etc. etc. E non o que din. É o que hai, dixo o alcalde de Bamonde, creo recordar. Resumindo, actúan contra a capacidade de xestión dos centros, non teñen en conta a demografía do rural galego e dan carpetazo e as costas, non só a esa profesora de francés fixa e que non supón un gasto añadido, senón, neste caso, tamén a 625 docentes que van deixar de contratar. Dan as costas á comunidade educativa e, por riba de todo, impiden que o alumnado curse en igualdade de condicións. Aproban criterios que despois non cumpren. Falaba vostede da agrupación do alumnado de primaria ata 10 unidades. Cumpren donde lles interesa. O certo é que o rural lugués ten visto reducido o profesorado e non garanten a igualdade de oportunidades e discriminan a nenos e nenas polo seu lugar de residencia. Vostede me dirán se isto é xusto ou inxusto. Continúo na seguinte. Moitas gracias. Señora Velleira, ten agora a palabra, segundo turno, dona Maite. Bueno, casi me levanto a aplaudir ao señor Poi, porque a verdade é que a súa intervención moi ben escrita, efectivamente moi ben lida, pero creo que non se corresponde co que estamos facendo aquí. Señor Poi, non ten que dicirnos o BNG nada do que facemos. Esta moción, esta proposición que nos traemos é poñerlle voz, darlle aquí voz a esa comunidade educativa de Becerreá, a esas familias que viven nos concellos do entorno, que van ali e que, por certo, está aquí, como xa dixen, representada. Non mo diga a min, diga yo a ela que está ali enfrente, porque é ela que vai falar cos pais e máis co resto dos veciños do que hoxe estamos falando aquí. Ben, eu creo que realmente non é consciente do que acaba de dicir, porque, a ver, o tema dos resultados académicos eu non entendo que sea gracias á xestión da Xunta, en todo caso será gracias ao traballo e ao esforzo do profesorado e do alumnado. Non entendo que a Xunta teña algo que ver con eses bons beneficios, con eses grandes beneficios ou resultados académicos. Mire, a función da Xunta de Galiza no ensino público, por certo, dicirlle que a FP non hai en Becerreá, infórmese ben porque non hai, xa hai bastantes anos en Becerreá. A mostra das políticas do apoio ao servizo público, ao ensino público por parte do PP e do señor Feixóo está claro, vense nos orzamentos cada ano, donde cada ano, este ano tamén, reducen esa partida dedicada ao ensino público e aumentan cada vez as dedicadas ao ensino privado. Mire, xa ao inicio do curso este instituto trasladou a dirección, a Consellería de Educación, unha carta explicando esa situación na que lles negaban optativas ao principio do curso, que obligaba a que nenos e nenas non puderan elixir ou tuveran unha limitación moi pequena, moi grande, para facer esas optativas. Cando lles contestaron xa estaban os grupos feitos, porque sí, efectivamente, aceptaron esas propostas, pero xa estaban os grupos feitos e o mal feito. Pero, mire, voulle dar máis argumento para que vexa que non é unha moción que traemos aquí ao PP porque se nos ocurre, senón que é unha moción que nos trasladaron desde a comunidade educativa e vostede sabe ben que o 20 e pouco deste mes a propia FAPACEL presentou un escrito onde demandaban esas carencias e onde demandaban a Xunta de Galicia que atendera as súas demandas. Polo tanto, non entendo a que ven aquí hoxe con ese discurso e, desde logo, eu, si quere, despois pasolle o comunicado do derradeiro manifesto da FAPACEL, que, por certo, teñeno publicado na súa página de Facebook, onde o pode ver e atender as súas demandas. Non atenda as do BNG, atenda as deles. Moitas gracias, ten un turno de peche. Ben, segundo turno ahora para don Óscar Poi.
Gracias, señor presidente. O que traemos aquí é unha moción do Bloque Nacionalista Galego firmada por unha deputada provincial do Bloque Nacionalista Galego. Punto. Vale? O seu subconsciente xa o dixo moi ben, limitacións moi pequenas, despois tivo que corrixirse a si mesma, igual que tivo que corrixir o propia redacción da moción, porque ise o verdadeiro interese que amosan vostedes por todo en xeral e por Becerreá en concreto. Eu quixera dicirlles a xente de Becerreá que, con toda a lógica, poda sentirse apoiado por vostedes, que están sendo enganados. Non teñen interese vostedes en eles, senón simplemente se están a empregar como unha ferramenta de ataque á Xunta. E probablemente mentindo, cousa que se poderá ver no momento en que podamos xuntarnos con eles. A señora Velleira falaba de enganar a ciudadanía. Lóxico que alguén do goberno municipal de Lugo, eses que ian tirar o garañón, fai non sei canto tempo, falen de engañar a ciudadanía porque saben moi ben o que é. A señora Porto, no seu momento no debate do punto 8, falaba de que cumpría criticar a Xunta pola xestión sanitaria e tentaba sustentar esa afirmación nas ratios de médicos. Eu tamén podía intentar sustentar que o ensino público en Galicia, apoiando a ratio dos alumnos, era moi boa, pero ese tipo de debate a min non me acaba de gustar demasiado. O certo é que a educación no rural non é de ínfima calidade, igual que a sanidade non é de ínfima calidade e a educación pública en Galicia non é de ínfima calidade. Insisto en que non sei a quen lle pode interesar ou que beneficio podemos pretender sacar deses continuos ataques aos servizos públicos galegos por parte da xente que intenta chegar ao goberno da Xunta e non o dá conseguido porque a base de mentiras non poden chegar vostedes moi lonxe. Que queren que lles diga? Esta é unha cuestión de falla de alumnos, non de recurtes. Non hai alumnos suficientes na materia segundo as reglas que están establecidas dende fai xa máis de 6 anos. Non é unha normativa de hoxe, non é unha cousa de hoxe. Eu estou respondendo, evidentemente, ás cuestións que vostedes poñen na súa moción. Eu entendo perfectamente que, ademais, non só que seamos previsibles e predicibles no Partido Popular, señora Velleira, somos previsibles e predicibles todos. Uns xestionando o máis aceitadamente posible os recursos públicos e os outros queixándose e inventando e montando manifestacións sempre que consideren que poden arañar algún voto e engañar alguén. Boas tardes. Moitas gracias, señor Poi. Segundo turno para dona Ana. Moitas grazas. Mire, titulares, que o que venden, tanto que lle gusta andar en redes, porque ademais aínda acaba de tuitear fai un pouquiño, porque o sigo. Colla o programa electoral do Partido Popular e vaya marcando con un chic a ver que cousas cumpren e que non cumplen. E así tamén aproveita paralelo, porque están incumplindo prácticamente o 100%. Resumindo, neste curso 2020-21 empezou con falta de planificación derivada do cese da nefasta xestión da conselleira anterior. E arranca cunha recuperación da ortodoxia popular, recortar en educación e minguar os servicios do rural. Esa é a finalidade. Dice vostede que non hai alumnado, bueno, excúsense no que queiran. Voulles contar unha anécdota, xa que falou de Lugo e do mal que o facemos. A anécdota que revela tamén a pouca seriedade da Consellería de Educación e o afán propagandístico da Xunta. Cando se inaugurou o centro, que recordará, porque foron todos iba a dicir unha palabra que non me gusta utilizar, en conxunto, a inaugurar o Centro do Sagrado Corazón de Lugo, o PP presentou como un exemplo de nova arquitectura pedagóxica derivada da pandemia. A ver, este proxecto sabe que levou anos facelo, 4 en concreto. Entonces, compre preguntarlle se a Xunta ten dotes adivinatorios, pitonísicos, ou como se manifesta, que a mí se me antoxa algo raro, ou se se trata dunha trola máis das que tanto lles gusta vender, non sei.
e para reflexionar. E os datos son os datos. Decían antes que querían datos concretos. Pois mire, Feijóo, desde o ano 2009, cerrou 1 de cada 10 colexios en Galicia desde que preside a Xunta. Eso é apostar pola educación pública? Pois, pregúnteme. Para o ano que ven, o Goberno elimina 109 aulas de infantil, primaria e especial e ao redor de 150 docentes. A Xunta de Galicia, ademais de cerrar estes 138 centros, reduxo 113 millóns de euros de inversión en educación. Isto é apostar polo ensino no rural. Vayan buscando datos, excúsense no que queiran, pero que está claro é que a esos pais, nais e a comunidade educativa, e sobre todo os nenos e nenas do rural, non se lle están dando as mesmas oportunidades que as persoas no urbano, excusándose en cousas que debían sonroxalos. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Velleira. Turno de peche para doña Maite. Ten razón, señor Poi. Nos aquí, os do BNG, estamos manipulando, contándoles mentiras aos veciños e ás veciñas de Becerreás, Nogai, Cervantes, Navia, Pedrafita e Castro Verde. Vostede sí estálle contando verdade, estálle contando os problemas que ten o Concello de Lugo, os veciños de Lugo, que son o que realmente a eles lles preocupa, lles interesa. Sí, están aquí precisamente porque están moi preocupados porque funcione mal a recollida de lixo de Lugo. Mire, vostede mesmo acaba de decir, hai 6 anos que isto ven acontecendo. Efectivamente, hai 6 anos que está menguando a poboación no rural. Terá algo que ver a política de desfeita do rural que está facendo o señor Feixóo e o PP? Ou será por arte de maxia? A xente marcha do rural porque non ten servizos públicos nin pode vivir do seu traballo ali? Ou é porque marchanse e gustanlles para as grandes ciudades? É certo que vostede semella decir aquí que as comunidades do rural queixanse por queixarse. É curioso porque despois van a traer aquí unha moción de apoio ao sector lácteo que, como veremos despois na próxima, tampouco lles vai afectar a que esa despoboación do rural siga adiante porque non teñen nin a quen vender o leite nin a quen vender os seus produtos cárnicos. Non políticas do PP para axudar a que eles teñan que marchar, porque non teñen unhos servicios, non se me volva violento, non os teñen unhos servicios públicos axeitados por culpa súa, por culpa dos do PP e por culpa do señor Feixóo e das súas películas. Moitas gracias. Ben, rematado o debate, sometemos a iniciativa a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, abstencións non hai. Queda aprobada esta iniciativa do BNG. Pasamos ao punto número 11, moción do Grupo Provincial do Partido Popular en apoio do sector lácteo. Para expoñer a iniciativa por parte do Grupo Popular ten a palabra don José Ángel Santos. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Dende o Grupo Popular traemos no día de hoxe unha moción en apoio ao sector, un dos sectores máis importantes que temos implantados na nosa provincia, que é o sector lácteo. Como tamén son moitas as familias que directa ou indirectamente viven do mesmo, tamén debemos de ser conscientes que nunha gran maioría desas familias é a única sustentabilidade económica do que dispón esa unidade familiar. Destacamos como líderes nacionais tanto o número de gandeiros en produción de leite. Na nosa provincia temos asentadas en torno ao 44% das explotacións de carácter leiteiro de todo Galicia. Producimos o 45% do todo o leite da nosa comunidade. Destacar no ano 19 que eran 6 concellos lucenses, a Pastoriza, Castro de Rei, Sarria, Cospeito, Guntín e Pol, entre os 12 que máis producían de todo Galicia. Nos últimos meses asistimos a unha preocupante subida de diferentes partidas que repercuten de forma negativa nun incremento dos custes de produción no sector primario. A forte subida de enerxía únese á proposta do Goberno Central de eliminar as bonificacións do gasóleo agrícola. Pero tamén hai unha importante subida nos prezos
das materias primas que compoñen o alimento para o noso gando. E as noticias que nos están chegando non son nada alentadoras. Todo indica que se aveciña a erupción dun volcán no sector primario, onde se dúbida a lava prexudicará sempre os máis débiles da cadea de valor alimentaria, que sempre somos os mesmos, os nosos gandeiros e os nosos agricultores. Os baixos prezos que reciben os gandeiros galegos polo seu leite non están a cubrir os seus custos de produción, unha reclamación que levaron os gandeiros ás rúas o pasado 11 de novembro nunha manifestación celebrada aquí en Lugo, concretamente, convocada pola Asociación Agromuralla, as que engaden outras medidas de protesta nos últimos días. Que, por certo, boteinos en falta non vin participando nesas manifestacións apoiando a este sector a ninguna representación deste goberno provincial. Miren, para que entendan ben a situación actual e a problemática que estamos a sufrir. Vou poñerles un exemplo con datos económicos reais e actuais do incremento dos custes de produción dunha explotación con respecto a fai un ano. Seguro que o meu compañeiro, alcalde de Castro Verde, entende ben estes datos e sabe de primeira man do que vou falar. Vou poñerles un exemplo dunha explotación leiteira comparando os datos do incremento de produción do mes de outubro do ano 2021 con respecto ao mesmo mes no ano 2020. Unha explotación con un rabaño de 267 cabezas en modo intensivo, con unha media de muxío de 126 vacas, as outras 141 corresponden aos 2 lotes de vacas secas e xovencas, con unha media de produción diaria de 33,13 litros, existe un sobrecoste de enerxía de 630 euros. Calcúlase unha media que, conxunto á suba do gasóleo agrícola, supón un importe mensual de 421 euros. Está contemplado o incremento dos custos de pensos en 2.284 euros. O importe total do incremento do custe de produción desta explotación ascende a 3.335 euros mes. Supón un incremento do custe de produción en 2,6 céntimos. Isto supón un incremento de custos de produción do 8,37%, mentre que os prezos do leite só teñen subido un 1,84%. Este era o marxe de beneficio de moitas familias na súa explotación de leite. E cando lles dixen que eran datos reais, estes son os datos da miña explotación, do mes de outubro. Un dos obxectivos de mostrar estes datos, aparte de que sexa máis doado entender a crítica situación que atravesa este sector, tamén era o de conseguir que ambos grupos do goberno desta institución viran a realidade que están sufrindo moitas familias da nosa provincia. O outro obxectivo era o de apelar á sensibilidade do goberno provincial para que apoien as demandas que a través desta moción traemos a este pleno. É necesario que axuste a reforma da Lei de Cadea Alimentaria, incrementando os mecanismos de control que impidan que os gandeiros vendamos a perdas ou por baixo do custo de produción. De maneira inmediata requirimos asumir de forma efectiva a venda por prezo que cubra o custo de produción máis un marxe de beneficio para todas as persoas e familias que temos como principal actividade a agrogandeira. E iso debe levarse a cabo reforzando os mecanismos do control da legislación estatal. Dende este grupo reclamamos que o prezo se debe de pagar ao produtor debe cubrir alo menos o custo de produción e sempre con un marxe de beneficio como calquer outro empresario. Moitas gracias. De primeiro turno, rematei. Moitas gracias, señor Santos. Por parte do BNG, ten a palabra dona Maite Ferreiro. Bueno, como vexo que hai hábito do Partido Popular de non ler as nosas propostas nin as nosas peticións, pois vou a empezar lendo de novo o que traemos hoxe aquí na nosa emenda a moción que presenta o Partido Popular en apoio ao sector lácteo. Pedimos que se inste a Xunta a promover o foro de encontro, debate e negociación arbitrado e moderado pola Consellería de Medio Rural, onde estean representados todos os actores da cadea de produción e obtención de leite, derivados, produtores e produtoras, cooperativas, industria, especialmente distribución. Demandar tamén ao Goberno do Estado que no desenvolvemento da Lei da Cadea Alimentaria se dote aos sectores productivos dunha ferramenta obxectiva que fixe uns custes de produción de referencia vinculantes e obrigatorios. Desde sempre, desde hai moitos anos, a situación do sector leiteiro non é boa. Non é boa. Realmente houve moi poucos momentos nos bastantes últimos derradeiros anos onde os precios do leite estuveran a un prezo que lles fixera vivir as
produtoras e produtores de leite dignamente do seu traballo, non é nada novo. Si é certo que a Xunta, por tanto, leva gobernando moitos anos na Xunta de Galiza, no goberno galego, e non deu conseguido ata de agora facer ese papel de intermediario porque non tiña interés para que se cumpliran os acordos que había entre as industrias e os produtores a hora de garantir uns precios mínimos que moitas das veces os gandeiros tiñan que asinar un contrato en blanco para poder ter recollida de leite, pero que ao final quen marcaba o precio era a industria. É certo que ten un plan estratégico do sector leiteiro, un plan estratégico que realmente seguramente é moi positivo, ten moitas cousas boas, pero o que fai a Xunta de Galiza, desde logo, que é poñer cousas propostas no papel, pero non desenvolvelas. Desde o BNG levamos dicindo xa hai moito tempo que hai que realmente facer unha aposta forte por un sector, porque un sector que é punteiro en Europa, un sector onde produce leite de calidade, onde produce leite en cantidade, pero que nunca se tuvo un apoio realmente do goberno da Xunta. Dentro do BNG defendemos tamén moitísimas veces a necesidade de ampliar a base territorial das explotacións, algo que axudaría a non ter que depender económicamente do alimento, que é o que lle sube precisamente ese custe de produción, porque non hai ningunha garantía dos precios dos alimentos e que teñen que estar as explotacións dependentes deles. Unha deles foi a creación do Banco de Terras cando o BNG estaba como responsable da Consellería de Medio Rural. Por certo, Banco de Terras que nada máis chegar o señor Feixóo á Xunta xa o eliminou, como fai o señor Feixóo. Non elimina, simplemente deixa que se caiga. O sea, non matan, pero deixa que se morra. Que, por certo, que agora están intentando reactivar outra vez, agora que se deron conta que non era o que dicían daquela, que o BNG non lles iba a quitar a finca aos propietarios. Tamén é certo que desde o BNG levamos dicindo moitísimas veces que as axudas que viñan da PAC eran moi perxudiciais para Galiza e acaban de aprobar recentemente que o pago das axudas sea por hectáreas e non por actividade productiva, porque, desde logo, que a situación de Galiza, ao ser unha actividade con base territorial reducida, con explotacións pequenas, pois debe ir as axudas dedicadas á produción, non á base territorial. Queda moito que facer, que, como digo, vivimos unha problemática do sector leiteiro de moitos anos, onde as políticas encamiñadas, tanto desde a Unión Europea tamén, a falta de apoio do goberno central, dos distintos gobernos centrais e da Xunta de Galiza, fixeron que o produtor e os produtores estuveran sempre aí vendidos. Pasaron por apoialos para que ampliaran a súa explotación, para que aumentaran o número de animais, e ao final as consecuencias foi que o que se está demostrando é que o máis importante e realmente as granxas realmente productivas son as que teñen unha base territorial amplia e non dependen desos alimentos de fora. Pedimos que efectivamente é un momento difícil para o sector lácteo. Lástima que o Partido Popular traiga aquí unha proposta cando os tractores volveron a sair á rúa. Váyanse preparando próximamente para traerte unha tamén de apoio ao sector cárnico, porque, por desgraza, non está mellor, senón peor aínda co sector leiteiro. É curioso que as propostas que traigan, algunhas das propostas que traen hoxe aquí é instar a ustedes mesmos, o sea, o PP insta ao PP, da Xunta de Galicia, a facer certas cousas. Sí, pero o PP pide a este pleno que pida ao PP. Eu non sei que están facendo vostedes porque non o piden directamente, porque así evitaríanos de estar hoxe tratando un tema que é da súa responsabilidade, pero que intentan poñela nos ombros dos demais. Eu xa adianto que se aceptan esta emenda do Grupo Provincial do BNG, apoiaremos a súa moción, pero senón non o poderemos facer. Gracias. Moitas gracias, señora Ferreiro.
Ben, polo Grupo Socialista ten agora a palabra a dona Pilar García Porto. Gracias de novo, señor presidente. Señor Santos, nós coincidimos nos inicios da súa moción. Claro que somos líderes en produción, cantidade e calidade de leite nesta provincia, pero tamén lle digo que non fai falta que nos veña a explicar vostede cal é a realidade dos gandeiros desta provincia. Coñecémola ben. Algúns porque a vivimos e a padecemos cada día, e outros porque habitamos no rural. Desde logo, ninguna persona desta bancada se ten que refregar intensamente ao salir dunha granxa para retirar o cheiro, non? Como manifestou algún dos seus compañeiros a saída dunha granxa ante os medios de comunicación. Pero mire, eu creo que vostedes veñen aquí cunha moción que o único que pretende é, de alguna forma, validar as políticas que se están aplicando na Xunta de Galicia, e nós eso non o podemos compartir, como comprenderá, porque levan 20 anos ao fronte da Xunta de Galicia, máis o tempo que estivo Fraga prometéndolle futuro ao rural de Galicia, e iso nunca chegou. É certo que lle meten aí unha pequena decoración para atacar ao Ministerio, ao Goberno Central, pero nós creemos que con esta moción, sinceramente, yo digo, señor Santos, sabe vostede que a nós non nos doen plendas cando lle temos que pedir algo en beneficio desta provincia ao Goberno Central, e así o temos feito moitas veces neste pleno, pero creo que nesta moción lle faltan o respeto, primeiro, ás administracións, ás institucións públicas, e, en segundo lugar, pois aos gandeiros. Co tema do primeiro punto de acordo, en canto ao Estado, pois chegan vostedes tarde e copian mal. Non llo digo a vostede. Respeto profundamente a defensa que está facendo aquí. Dígollo a quen redactou esta moción e a rexistrou. Porque isto entrou por rexistro o día 24 e o día 22 do mesmo mes o Ministerio facía un anuncio cos mesmos compromisos exactamente que vostedes recollen nos puntos 1A, 1B e 1C do que aquí nos propoñen. E queren que se recollan propostas da Xunta de Galicia na lei que se está tramitando, que xa está a piques de finalizar a tramitación parlamentaria. Pretenden vostedes evidenciar ante os gandeiros desta provincia que é o Grupo Popular o que fai o traballo. Mire, vostedes teñen representantes en Madrid, no Parlamento e no Senado, que faigan o traballo. Se non o fixeron, de nada vai a valer canto queiran facer vostedes desde aquí para venderlle fume aos gandeiros, cando a lei está prácticamente finalizada na súa tramitación parlamentaria. E mire, pretenden tamén abandeirarse ante o Ministerio na defensa das organizacións de produtores lácteos. Esta hipocresía é mayúscula, porque igual vostede non o sabe, non sei se llo contaron ou non, pero a Xunta de Galicia ten fondos suficientes transferidos pola comunidade autónoma para as organizacións de produtores lácteos, para as OPLs. E sabe o que fixo con eses fondos? Devolvelos a Europa. Porque prefire non sacalos e perdelos a que o xestione unha OPL que non lle cae ben, digámolo así, dentro do territorio autonómico. Ese é un problema de fondo. Vostedes saben, igual que a min, e seguramente vostede mellor que algún máis, que as OPL son o único instrumento legal con carácter colectivo válido para negociar o precio do leite, recoñecido ademais por Europa. E en Galicia, a Xunta de Galicia está impedindo a financiación para as OPLs. E non o fan por criterios e por cuestións políticas, partidistas, polo uso partidista dos fondos públicos. Vostede sabe ben, ademais vostede é un home crítico cando ten que selo, e eu sei que me está entendendo neste momento. A Xunta prefere devolver eses cartos porque non lles gusta, porque non lles convence a OPL que ten que xestionalos en Galicia. E prefieren devolvelos a que entre a negociar directamente no precio do leite, non a quedarse cos cartos do leite, que é diferente. Por iso é o único órgano, o organismo recoñecido por Europa para facelo e que se exixe. Representa a 2.600 gandeiros. O mellor hasta está usted entre eles, home. É que, de verdade, estas cousas irritan a un, porque a veces falamos como se a quen nos diriximos non coñecera a realidade. Estamos dirixíndonos, neste caso, aos gandeiros e as gandeiras desta provincia. En canto á Xunta,
ustedes propoñen 4 puntos de acordo sobre cuestións que a propia Xunta xa ten avanzado información. Veñen a facerlle aquí un lavado de cara. Pretenden que nos votemos a favor desas políticas que veñen desenvolvendo, pero non podemos, porque o único que están facendo é empobrecendo o rural, dende fai 20 anos, e vostedes saben, senón non estaríamos na situación que estamos. Como tendo 100% das competencias, veñen aquí a dicir que outros dende fora nos teñen que garantizar o precio do leite. Miren, para Asturias. Os gandeiros asturianos están cobrando 4 céntimos por enriba dos galegos o precio do leite, de media. Por qué? Porque no seu día apostaron por un modelo diferente, de base cooperativa, con apoio autonómico. Pero nós non o fixemos, e daqueles polvos, agora temos estes lodos. Dende o Goberno da Xunta de Galicia, o certo é que nunca se defendeu o valor engadido do noso leite. Poñemos marcas, facemos propaganda, vendemos fume, pero nunca houbo un apoio real. A súa xestión nesta provincia, a do PP, non a súa, é bastante nefasta, porque se de algo temos que falar aquí é de alimentos lácteos. Acordámonos todos, verdad? 6 millóns de euros, centos de gandeiros sin cobrar, cooperativas arruinadas, 6 millóns de euros da Xunta de Galicia, de fondos públicos, e ni un solo céntimo devuelto. Ese é a xestión, o aval, que ten a Xunta de Galicia, entre outras moitas mostras que non dá tempo a dicir nesta provincia. Gracias. Gracias, señora Porto. Ben, para o segundo turno ten a palabra o señor Santos. Moitas gracias, presidente. Vexo, señora Ferreiro, que vostede tampouco lee moi ben as nosas mocións, dado que prácticamente o segundo párrafo da emenda que plantexa pódese habilitar perfectamente a ferramenta da conta láctea, sempre cando o Ministerio de Agricultura a legalice para ese fin. O PSOE, coa súa emenda, trata de difuminar o obxectivo real, presentando unhas demandas que non proceden neste debate, aínda que tan para nada fai referencia ao lobo, un problema realmente importante, non vai a ser que se lles cabreen os seus xefes en Madrid. Non deixa de ser sintomático tamén que realmente os seus compañeiros que sí que coñecen este medio e algún deles vive do mesmo, mostrase neste momento neste debate calado. Todas as administracións que teñen competencia neste campo deben de ser conscientes do incremento dos custes de produción das explotacións lácteas pola suba dos pensos, da enerxía e do gasóleo. Isto supón unha perda de marxe para os gandeiros, sin dúda. Pedimos sensibilidade e implicación tanto a Xunta de Galicia como ao Goberno do Estado para que fagan unha vez os seus deberes. Reclamamos valentía de cara a prohibir a venda a perdas, compre que se traslade canto antes a suba dos prezos aplicados pola distribución nos seus lineais ata os gandeiros. Demandamos ao Goberno Central altura de miras e que crea realmente no rural, que actúe para evitar a venda a perdas, modificando o marco legislativo estatal para permitir que o produtor cubra os custos de produción e obteña un marxe de beneficio. Solicitamos que incorpore, señora Ferreiro, a Lei de Cadea Alimentaria a aplicación da conta láctea como forma de acreditación do custo de produción efectivo. Pero o importante é acadar unha relación equilibrada e ser capaces de reforzar a posición negociadora dos nosos agricultores e gandeiros, señora Porto. A solución definitiva pasa pola necesaria concienciación do consumidor final sobre o carácter esencial que ten o noso sector primario na nosa alimentación. Tamén hai que concienciar o consumidor final sobre a importancia tan demostrada durante a pandemia de que é fundamental ter un sector primario forte e ben construído no noso territorio. O consumidor final ten que valorar o esforzo, o traballo e a entrega que hai detrás da produción de cada litro de leite ou de cada quilo de carne. E ten que saber recoñecer o sacrificio dun sector que foi adaptándose á normativa a pasos axigantados, con inversións millonarias nos últimos anos, e que sufriu moitas veces decisións equivocadas dos nosos gobernos, ou dunha cor ou doutra, dos nosos gobernos. Falo en xeral. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Santos. Señora Ferreiro, segundo turno. Eu entendo perfectamente a súa preocupación a nivel personal que traiga aquí hoxe esta demanda. Eu creo que somos moitas as persoas que vemos con tristeza como se está perdendo o noso mundo rural, como está desaparecendo, como vemos aquí, como hai 10 minutos ou 15 minutos traemos aquí unha problemática que teñen
familias do rural, da montaña de Lugo, para que as súas fillas e fillos poidan ter acceso a un ensino público de calidade, que non haxa discriminación. Falan vostedes de que o rural, o sector primario, o noso leite e a nosa carne son moi importantes para xa non só para o noso sistema económico, sino tamén para que esas persoas poidan quedarse a vivir do rural, porque son moi necesarias, e coincido con vostede que o vimos, pero non se están dando conta que realmente o despoboamento do rural e o de que estas explotacións gandeiras non pechen e a xente decida quedarse, loitar e pelexar para vivir do seu traballo, cantas mozas e mozos se van a quedar collendo a frente de explotacións gandeiras se logo as súas fillas e os seus fillos non teñen preto unhos servizos públicos de calidade? Falábamos da sanidade e agora falábamos tamén do ensino público. Que vamos a exixirlles e non compensalos por nada? É curioso porque a Xunta de Galiza leva bastantes anos, leva os suficientes anos gobernando como para que estas situacións non chegáramos aquí. Usted seguramente sabe mellor que a min as cifras das explotacións gandeiras que había cando o PP chegou á Xunta de Galiza e as que quedan agora, 6.540 explotacións. Cantas desas van a aguantar 3 anos se as políticas non cambian? Estou de acordo con vostede que, efectivamente, a situación do sector leiteiro está así por políticas nefastas dos gobernos europeo, español e do galego tamén. Pero, por favor, ustedes gobernen a Xunta. Póñanse a facer algo, actívense. Non pidan só o apoio. Van a ter o apoio, pero póñanse vostedes a tirar do carro. Non veñen aquí a pedirnos un apoio, fágano directamente da Xunta de Galiza. Teñen ali o seu presidente, teñen unha maioría absoluta. Que fan ali? Nada máis. Moitas gracias, señora Ferreiro. Señora Porto, segundo turno. Señor Santos, xa llo dixen, entendémolo e, ademais, compartimos que os gandeiros se evolucionaron foi precisamente gracias ao seu esforzo, non o apoio que tuveron por parte da Xunta de Galicia máis concretamente. Pero eu pregúntome que clases de políticas de reclaman vostedes hoxe en día a Xunta de Galicia cando todos sabemos que hai empresas que se adican á compra de leite, a trata de leite, eu atrevo-me a chamarlle trata do leite, que actúan como verdadeiros piratas cando non teñen o seu nome máis que un teléfono móvil. Por que non se lles exixe desde a Xunta de Galicia que teñan alo menos soporte económico, un aval, para poder pagar os gandeiros? Xa o vivimos no pasado e estamos cometendo os mesmos erros. Por que non se iniciaron a tramitación desas concentracións parcelarias, un 90% paralizadas dende o ano 2000, que permitirían ter terras a disposición das explotacións gandeiras? Dende o 2000 paralizadas están. Agora veñen a falarnos dos polígonos agrogandeiros, vamos a levar terras a onde non hai gandeiros, a ver se ven alguén a especular con elas, e onde hai gandeiros que non haxa terra. Esa é a realidade deste país. Seguimos errando. Temos 600.000 hectáreas abandonadas neste país e non se están poñendo a disposición dos gandeiros. Claro que temos outros modelos, como as famosas aldeas modelo. Sona idílico, sona bonito, pero cando topamos que a realidade, vostedes creen realmente que unha aldea pode vivir de 20 porcos e 40 ovellas? Díganme a verdade, a quen se lle pode plantear este futuro? Home, eu creo que temos que ser un pouco máis serios. Os gandeiros, cando escoitan falar estas cousas, o certo é que lles dá a risa e a mí non me sorprende que isto sexa así. Falamos do leite, pero se falamos da carne, cunha DO, como temos en Galicia, tenreira galega, estáse cobrando hoxe con un precio inferior ao quilo de carne do que fai respecto a 15 anos. A min enseñoume outro día un gandeiro unha factura, colleu a explotación dos seus pais fai aproximadamente 15 anos. Ten plastificada a primeira venta que fixo. E teño anotado o precio. Fai 15 anos pagáronlle a 4,80 euros o quilo. A última factura de venta que ten é a 4,35. Como pode estar sucedendo isto? Cunha DO, como temos en Galicia. Deixémonos de facer propaganda, deixémonos de venderlle fumo aos gandeiros, de sacar ideas da chistera e poñámonos a traballar na realidade. Sobre todo, que se escoite
a quen realmente sabe desto, a quen está traballando na terra cada día, a quen se levanta todos os días ás 7 da mañá, sin sábados, sin domingos, sin festivos e sin vacacións, e que se poñan a traballar da man desta xente, que respeten as OPLs, que son fundamentales para garantir o precio do leite. E eu pouco máis teño que decirles. Sinceramente, é unha pena, creo que todos sentimos moita tristura cando vemos o abandono permanente do rural e, sobre todo, cando vemos que un goberno galego non lle pon solución. Moitas gracias. E xa para pechar o debate deste turno, señor Santos, un tempo dun minuto. Moitas gracias, presidente. Vostedes tamén estiveron gobernando 4 anos na Xunta de Galicia, e naquela entonces as explotacións continuaban pechando igualmente que agora. Solicitamos ao Goberno Central que habilite mecanismos que garantan realmente o cumprimento da cadea alimentaria, como dixen antes, que recollan na mesma lei a medidas e modificacións que sexan necesarias ao organizamento para a conta da láctea, que modifique a legislación estatal para facilitar a creación de organizacións de produtos lácteos axeitados ás explotacións galegas actuales. Instamos a Xunta de Galicia a que impulse unha campaña de concienciación dirixida ao consumidor final sobre o papel esencial do sector primario na produción de alimentos de calidade, en particular o papel dos nosos gandeiros. Solicitamos tamén o reforzo e a promoción dos produtos lácteos galegos, á vez que tamén axilice a tramitación para a constitución do Observatorio Lácteo Galego como instrumento que permita acadar unha mellor estrutura sectorial. Xa para rematar, todos sabemos a importancia do sector primario no noso territorio. Agardo que nesta ocasión o Goberno desta ente faga unha excepción e apoie aos gandeiros nesta moción. Moitas gracias. Gracias, señor Santos. Ben, sometemos a iniciativa do Grupo Popular a votación. Votamos. Non aceptaron nada. Perdón un segundiño. Me pregunta aquí a señora Ferreiro se aceptou as emendas ou non. Non aceptou. Ben, pois entonces votamos nos seus términos a iniciativa. Ben, votos emitidos 25, a favor 12, en contra 10, abstencións 3, queda aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 12, que é unha moción do Grupo Provincial do PP para mellora e posta en valor das estradas provinciais que coinciden co Camiño de Santiago. Para explicarnos a iniciativa ten a palabra don Pablo Taboada. Gracias. Bos días a todos, señor presidente, diputadas, diputados. O Camiño de Santiago e o Xacobeo forman parte dos sinais de identidade de Galicia e, nese sentido, constitúen grandes reclamos turísticos para a nosa comunidade. De feito, a nosa comunidade cada ano, excepto no período marcado pola pandemia do COVID-19, supera os datos da anterior en visitantes e nos servicios e actividades que están a crear e ofertar para atender e satisfacer con selo de excelencia aos nosos visitantes. O Camiño de Santiago e a tradición xacobea representan un modelo de valores, unha referencia universal de concordia, convivencia, esforzo e solidaridade, que constituyen a imaxe de marca de Galicia. Pero o xacobeo debe ser tamén un poderoso motor de creación de riqueza sustentable para o noso territorio. Este ano celébrase o Ano Santo Xacobeo, que foi estendido tamén ata o próximo ano converténdose no dobre ano Xacobeo 21-22. A Xunta quixo converter esta celebración en algo extraordinario e único, de repercusión internacional, que supoña unha panca de actividade económica e impulse a nosa promoción no exterior. Ademais, o Xacobeo 21-22 constituirá unha oportunidade única para crear comunidade local, cohesión e sentimento de orgullo entre as galegas e os galegos e cos peregrinos do resto do mundo. Con estes obxectivos, o Goberno galego prevé dirixir a segunda anualidade do Xacobeo 21-22, un investimento de 85,8 millóns de euros, entre os que reserva máis de 16 millóns de euros para realizar traballos de conservación e mellora do camiño. Nesta anualidade invertiránse 6,1 millóns de euros en actuacións de conservación dos camiños e 1,4 millóns de euros en 70 actuacións para mellorar a seguridade viaria. Estas e outras melloras vanse recoller no Plan Director dos Camiños de Santiago 22-27, que incluirá medidas de conservación, sinalización, seguridade viaria e accesibilidade das rutas, así como a sostenibilidade e modernización da oferta hosteleira de cara ao vindeiro ano
Santo. O vindeiro ano 2022, que continuará a ser ano xacobeo, Galicia recibirá miles de peregrinos e moitos deles visitarán a nosa comunidade e a nosa provincia, polo que discurren 3 rutas do Camiño de Santiago declaradas Patrimonio Mundial da Humanidade: o Camiño Norte, Camiño Primitivo, Camiño Francés, ademais do Camiño de Inverno e do Mar. Estas rutas comparten trazados con varias estradas de titularidade provincial na provincia de Lugo. De feito, suman unha longitude aproximada de máis de 72 km. Tendo en conta o seu mal estado, ademais de proxectar unha mala imaxe da nosa provincia, supón un risco para a seguridade viaria, tanto para os vehículos para os viandantes, entre os que se atopan os peregrinos que realizan o Camiño de Santiago, especialmente en determinados cruzamentos. Son moitas estradas polas que discurren os diferentes tramos dos camiños. No Camiño Francés, no Concello de Sarria e Samos, na Lugo P 5602, no Concello de Sarria tamén, na Lugo P 5712, no Concello de Portomarín, a Lugo P 4910 e a Lugo P 4905, no propio Concello de Palas de Rei, a Lugo P 4001. Isto no Camiño Francés, pero que no Camiño Primitivo tamén nos atopamos no Concello da Fonsagrada, a Estrada Provincial Lugo P 1906. No Concello de Castro Verde, as estradas provinciales Lugo P 1202, 1206 e Lugo P 1208. No Concello de Lugo, as estradas provinciais Lugo P 2917 e Lugo P 2911. No Concello de Lugo, Guntín e Palas de Rei compartido, a Lugo P 2901. Dentro do Camiño Norte, no Concello de Ribadeo, a Lugo P 5207, a Lugo P 5203 e a Lugo P 5204. No Concello de Barreiros, a estrada provincial Lugo P 0609, no Concello de Trabada, a Lugo P 6101 e a Lugo P 5506, no Concello de Lourenzá, a Lugo P 2801, no Concello de Mondoñedo, a Lugo P 3106 e a 3110, no Concello de Guitiriz, a Lugo P 2303 e a Lugo P 2302, e no Concello de Friol, a Lugo P 2101, a 2107, a 2113, a 2102 e a 2119. No Camiño de Inverno, nos concellos de Quiroga e Ribas de Sil, a Lugo P 5006, no Concello da Proba de Bollón, a 4709, no propio Concello de Monforte de Lemos e Pantón, a Lugo P 3204, no Concello de Pantón, a 5812, no de Sabiñao, a 4112, a 5807, a 5806 e a 5819, nos concellos de Sabiñao e Chantada, a 1804, no Concello de Chantada a 1801. Por todo exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Pleno da Diputación e insta o equipo de Goberno a realizar un plan integral de melloras de estradas provinciais polas que discorre o Camiño de Santiago na provincia de Lugo, incluindo a mellora da señalización segundo a normativa vixente e a adecuación das mesmas nos tramos comúns coas rutas xacobeas, co obxectivo de reducir a perigosidade para os peóns nestas vías mediante a construción de sendas paralelas ás estradas onde non existan e adecualas ás necesidades dos peregrinos e dos veciños das zonas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Taboada. Turno ahora para don Pablo Rivera, por Grupo Socialista. Moi boa tarde, moitas grazas, señor presidente, señoras e señores deputados, especialmente un saúdo ao novo deputado que se incorpora no día de hoxe. Teño escoitado moitas veces aquí, por parte do Grupo do Partido Popular na oposición desta institución, que só falamos da Xunta, pero como non imos falar da Xunta, se os primeiros en falar da Xunta son vostedes, os primeiros en que están sacando aí, alardeando do ben que fai a Xunta con este plan xacobeo son vostedes. Por certo, nutridos estes 84,1 millón de euros con fondos do Estado, son transferencias do Estado na súa grande parte, e incluso unha parte de fondos europeos. Así que como non imos falar da Xunta? Pero miren, ao fío disto, lémbrame esta moción. Non sei se vostedes recordarán un concurso, magnífico concurso, programa da Televisión de Galicia presentado por Tacho Gonzalo e Isabel Blanco, que se chamaba Repanocha. Porque isto é a repanocha, é o que xa nos queda por ver despois de todo o que levan. Creo que no tempo que levo aquí, xa son uns anos, nunca vin unha moción tan metida a calzador, de verdade lle lo digo, como esta. Porque o calzador
é grande. Fan aquí unha labor de concreción, de carreteras, de estradas, de kilómetros, estamos todos de acordo, pero vamos a ver, vamos a ir pouco a pouco, porque xa cando aquelas vez das fotos esas tramposas de autobuses supostamente atascados ou a súa postura poñéndose de perfil, cando alguén quería, algún xenio ou xenia quixo botar patacas nunha estrada provincial arándoa literalmente, me parecía de chiste, pero é que isto xa, como decía, me parece de verdade a repanocha. Por qué? Porque está metida unha vez máis a calzador, xa non saben que facer para sacar a colación ou ter a colación pleno tras pleno o tema das carreteras. Que pasa? Que a veces a súa credibilidade queda en entredito, porque xa de tantas veces que o din, e a mitad das veces non teñen ningún tipo de razón nin de veracidade, pois deixa de ser creíble. Así que, bueno, pois a súa credibilidade queda en entredito. E voulles tratar de explicar tamén por que os digo isto, porque ademais tamén por que nos propoñemos unha emenda que xa non só contradicimos o que din, sino que realmente lles damos a solución ao problema que vostedes están plantexando. Para iso presentamos unha emenda, porque de maneira fachendosa vostedes propoñen aquí, din que a Xunta un plan Xacobeo, volvo a repetir, con fondos estatais, que me parece moi ben, que son transferidos e son fondos europeos, e dignos a nós, chegado ese momento, que arreglemos aqueles tramos das nosas carreteras que pasan por o camiño. Home, se o plan é da Xunta de Galicia, teñen case o mesmo presuposto, orzamento que ten a Deputación de Lugo, o lóxico é que nos transfiran parte dos cartos correspondentes para arreglar esos cartos e Santas Pascuas, e arreglámolo. Enseguida, executámolo, cousa que vostedes non fan, porque deixan sin executar o 51% dos fondos europeos e do que lle transfire o Estado, e ademais resolvemos o problema. Así de fácil. A nosa proposta é totalmente constructiva, e incluso mellor, cas baixas que hai nesas actuacións, incluso ampliamos un pouquiño máis aló das zonas de protección do camiño. Esa é a nosa proposta. E creo que é unha proposta totalmente coherente, totalmente adaptada á realidade, e así, pois deste xeito, non nos perdemos en a verdade que me parece, o dixen, a repanocha. Termino como empecéi, porque lle estamos dando unha solución e ademais lle decimos, claro, parecenos moi ben que vostedes den órdenes ou instruccións á Deputación de Lugo, pero, digo eu, e logo a Xunta de Galicia terá que facer o mismo, non? Porque onde está? Se despois non dá executado, non dá xustificado a Europa. Bueno, está claro que vostedes preferen devolver os cartos a Bruselas que realmente aportarllos á Deputación de Lugo. Pois é o que lle estamos plantexando aquí, transfíranos unha partida desos fondos do Plan Xacobeo, igual que están facendo, ou dicen que están facendo vostedes nos seus tramos de estradas autonómicas, e nos os executamos seguramente que de bon agrado, con rapidez, con dilixencia, e ademais, ata insisto, seguramente nos sobre das baixadas algo que podamos reinvertir. Mira, ao final gañamos todos, e iso é o que lle estou poñendo arriba da mesa, seguramente gañemos todos con esta proposta. Así que, por unha vez, que mire, lle propoñemos, segundo vostedes, algo constructivo, pois eu lles invitaría a que o valorasen, e, bueno, pois se deixaran un pouco de facer aí argucias para tratar de volver a meter no debate o tema das estradas, porque neste caso, concretamente, non teñen absolutamente razón. É unha cousa que non ten ningún tipo de solidez, nin de base, o que están planteando aquí. Así que deste xeito, pois, bueno, pois xa que hai un plan Xacobeo, parecenos o lóxico, e por aí vai a nosa proposta, a nosa emenda, que non só vostedes dediquen parte dese plan Xacobeo a arreglar as estradas autonómicas, que tamén as hai, pois nos destinen a nós, vía transferencia, pois unha partida para poder resolver esos problemas que vostedes din que hai, despois dese exhaustivo análise das estradas provinciais, sobre todo naqueles sitios onde pasa o Camiño de Santiago. Polo de agora, nada máis. Moitas gracias, señor Rivera. Polo grupo do BNG ten a palabra don Efrén. Ben, gracias, señor presidente. Eu creo que, como decía o señor Rivera, é un tema recurrente neste pleno e, neste caso, teñolle que dar a razón ao señor Rivera de que a Xunta vai recibir fondos extraordinarios para o Xacobeo e presume deles, non di de onde son, pero presume e, polo tanto, se tanto interés ten a Xunta de Galicia en que eses tramos estén millor, pois
cofinancien, non teñan medo a confinanciar. Si despois chega no xente, eu creo que a calquera nos ten pasado, si é que nos ofrecen cartos da Xunta, pero ten que ser vía Xacobeo porque non saben onde metelos. Eu creo que todos conocemos a unha asociación, clube ou tal, que lle deron ese mensaxe dende a Xunta, que lles din que non dan gastado o diñeiro do Xacobeo. Bueno, aparte de que na moción, evidentemente o Xacobeo e o Camiño de Santiago é un orgullo para Galiza, pero somos moito máis que eso e parece que nos reducen a eso. Bueno, eu digo, cofinancien se queren, cofinancien se queren. E tamén teño outra pregunta, que o mellor, os tramos, porque o mellor, como vostedes están aquí na oposición e non pensan no goberno, o diñeiro evidentemente é finito e se fora tan sencillo como arreglar todas as tramos de carreteras provinciais, pois calquera podería estar ao frente dun goberno e sería licitar todas as obras. Pois como o diñeiro é finito, eu teño a pregunta: en que posición de preferencia poñen os tramos do Camiño de Santiago? Despois das reiteradas mocións dos plenos anteriores, diante das seguintes mocións que traigan de outras vías provinciais, ou en que parte? Porque gobernar é tomar decisiones e facer preferencias. Explíquennos se o que queren é que por diante de calquera outra vía se arreglen primeiro as que coinciden co Camiño de Santiago e deixando detrás outras peticións que fixeron, ou se para as próximas peticiones van pasar o Camiño de Santiago para debaixo nas preferencias. Porque senón, claro, eu propostas así, goberna calquera. Eu xa lle digo, o señor presidente que leva a área de vías, é moi fácil, arregle todo. Non? Como oposición, así, con propostas así, fago de oposición, pero gobernar é outra cousa e, polo tanto, creo que deberían vir propostas máis serias e máis fundamentadas en algo. E despois, o que les decían, eu estou completamente a favor da emenda do Partido Socialista, porque se tanto interés ten a Xunta de Galicia, cofinance de unha vez, xa que non cofinancian outras cousas que ten que cofinanciar, pois den algo, invirtan algo que non lles vai pasar nada, en vez de andar dicindolle aos veciños que non saben onde gastar o diñeiro, que é o que hai na realidade dos veciños. Moitas gracias, señor Castro. Segundo turno para don Pablo Taboada. En primeiro lugar, eu non tomo a broma nin a repenocha, nin algo tan pouco serio como se dixo aquí o Camiño de Santiago, cando é unha parte moi importante do noso PIB. A min pareceme que é algo demasiado serio como para tomarlo tan a lixeira. Evidentemente, cada administración é titular das súas vías. Iso creo que debería quedar por diante antes de botar os valores fora. Pero eu voulles facer parte do traballo para que se aclaren, porque hai 3 meses o Goberno lanzou ese plan Xacobeo dos que vostede falan, que é diferente ao plan director dos camiños. O Goberno lanzou ese plan, concretamente na cidade de Oviedo, e chamoulle o Plan Nacional Turístico Xacobeo, con 121 millóns de euros, para impulsar o Camiño de Santiago como produto cultural e patrimonial. Todo o que eu digo, o que dicimos, o noso grupo, nesta moción, vai nese sentido, pero é que a propia ministra Reyes Maroto, nese acto que foi público onde asistiron membros de todas as comunidades autónomas, basa nos fondos de resistencia, nos fondos europeos, que todavía non temos moi claro nesta Diputación si sabemos que vamos a ir a eles ou non vamos a ir a eles, para poder aportar financiación ás diferentes administracións públicas, entre elas os concellos e os organismos provinciales, para actuar, e dicía textualmente, incorporar medidas para conservar e hacer un mejor uso de los caminos de Santiago. É dicir, que desde a propia Diputación se pode acceder a eses fondos. Eu xa non me refería tanto ás vías provinciais, que tamén, senón ás sendas, que a Xunta de Galicia comenzou xa desde hai varios anos a facer sendas paralelas ao Camiño de Santiago para que os peregrinos, os turistas, que aportan unha parte moi importante ao noso produto interior bruto, poidan camiñar con total seguridade. Eu digolles isto porque saliu do propio goberno, do goberno español, e non fai tantos meses, como un plan estrella para o camiño. Eu creo que deberíamos facer un exercicio de seriedade neste asunto e ter en conta estes fondos, porque é unha oportunidade histórica para arreglar os diferentes camiños de Santiago na provincia, e máis que entrar en debates estériles ou
ou a quen lle corresponde o que, eu creo que a quen lle corresponde queda perfectamente claro, que é o titular da vía, e se por encima podemos aproveitar un plan tan importante como este, e podemos capitanealo desde esta institución provincial, que menos porque eu creo que o camiño e os concellos, que son un bon número de concellos polos cales transita, pois podemos dar unha resposta e unha imaxe distinta, e eu invito, xa non vou falar de outros, pero o meu propio concello, a Palas de Rei, a que vexan como é difícil ás veces cos propios camiñantes velos sorteando os vehículos en algunha vía provincial. Temos unha oportunidade, e máis que entrar en discusións estériles, creo que debíamos xuntarnos, unirnos e sacar adiante estes fondos que temos a nosa disposición. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Taboada. Don Pablo, segundo turno. Vamos a ver, eu quero deixar claro que o que é ridículo é o seu plantexamento da moción, por o menos de quen a escribiu, porque ao mellor non ten unha visión tan política como mellor pode ter vostede como alcalde dun concello que é. Ou a vostede, se saca un plan de arranxo de camiños no seu concello, se lle ocurre decirlle aos veciños que diante da casa o arreglen el. Home, se é público, pois terallo que arreglar vostede. Entón, sobre todo, se ten a financiación para facelo. Este é un claro exemplo do que se hai que facer en torno con este plan Xacobeo. Vostede non está dicindo a verdad, porque este plan Xacobeo, ao final, está dotado dunha financiación de 84,1 millóns de euros de fondos estatais, e ora que veu o voceiro, me alegro de que está aquí, que tan preocupados están que facer con Next Generation, pois estamos lle dando unha solución. Fale co seu colega Feijóo e dille que lle transfira a Xunta de Galicia. Estou seguro que o presidente hasta está disposto a facer o esforzo de poñer a disposición todos os medios desta casa para executalos en tempo e forma. E podo lle asegurar que seguramente os executa a maior velocidade, con maior celeridade ou maior eficacia do que fai o señor Feijóo. Estou absolutamente convencido. E, ademais, ainda é capaz de facer bastante máis co que lle aporten do que piden vostedes aquí, nesta moción. Dito isto, bueno, pois é unha pena que plantexen as cousas así. Falaba vostede de facer as sendas. Fagan as sendas que queiran. Nós non llevamos a poner ningún tipo de impedimento. Se os que poñen normalmente impedimentos xa sabemos quenes son, cando hai que facer algún tipo de actuación. Non vai haber, se legalmente se pode facer, estou seguro que fagan o que queiran. Pero, para concluir e rematar esta moción, este plantexamento que vostedes fan, estamos propoñendo matar dos páxaros dun tiro, no sentido, miren, aquí teñen un plan, fagan unha transferencia á Deputación de Lugo e nós lle solucionamos ese problema. Pero xa vexo que por as caras non están moi de acordo con isto, e é unha mágoa, porque vostedes prefiren, a modo de conclusión, e con isto concluen, devolverlle os cartos a Bruselas que transferirlos á Deputación para que os executen. Prefiren devolverlle os cartos a Bruselas que darllos á Deputación para que execute esa partida. Como non lle van sobrar os cartos ao señor Feijóo, señor Taboada? Como non lle van sobrar os cartos ao señor Feijóo? Se só lles dá o del, o resto nos dá gastado. Pois aquí ten unha oportunidade desa persoa que se erixe en persoa transparente, un representante do reparto homoxéneo e transparente dos fondos públicos, pois aquí ten unha oportunidade de demostralo. Aquí ten unha oportunidade de demostralo. Así que, a ver que é o que fan vostedes agora. Gracias. Señor Rivera, señor Castro, segundo turno. Ben, sí, eu creo que máis en serio que eu, que son de Sarria, nadie se pode tomar o camiño, porque calquera que viva nunha población por a que pasa o camiño, e incluso atrevería a decir o camiño francés e Sarria, con a importancia que ten dentro do camiño, pois evidentemente é un motor económico e de outras moitas cousas, pero deso, a levar a demagoxia, como decir que usted en Outeiro ve os peregrinos transitar entre os vehículos por vías provinciales, home, eu que nacín en Sarria, me criei, levo vendo o camiño desde que empezaba hasta que medrou, eu levo vendo peregrinos transitar entre vehículos en vías provinciais, en vías municipais, en vías autonómicas, en vías estatais. Esa é a realidade do camiño. Queren facer sendas? Fágannas. Pero, home, dai a decir que os peregrinos só transitan entre os vehículos nas vías provinciais en exercicio de demagoxia, pero potente porque é fora da realidade. Polo tanto, é o que lles decía, se vostedes mesmos lle din a xente que non saben onde gastar o diñeiro do Xacobeo, invírtanno. E parecenos ben que invirtan en vías provinciais que pasen por o camiño, pero
Claro, é que senón aquí a lista da compra é o que lles decía antes, non contestou. En que parte da prioridade poñemos dentro do goberno provincial as vías que pasan polo camiño? Primeira, segunda, ou hasta que traigan outra moción, entón xa temos que refacer as prioridades, porque eso non o explicaron. E calquera cidadán, calquera veciña da provincia de Lugo pode saber que os cartos son finitos e que gobernar tratase de decisiones. E se vostedes, a Xunta de Galicia, que ten os fondos específicos para o Camiño de Santiago, cofinancien, non teñan medo. O que pasa é que a Xunta de Galicia non pode firmar un convenio cunha diputación que non sea do Partido Popular. Home, eu creo que pode e que debería, pero teñen moito medo a axudar a esas cousas. Por lo tanto, traigan mociones serias, porque senón, para o próximo pleno, pois traerán outras estradas provinciais e estaremos así, pero eso sabe facer calquera. Eu non lles vou dicir como facer a oposición, pero, home, un pouco máis de seriedade eu creo que lles viría ben. Por min, poden seguir así. Moitas gracias, señor Castro. E xa para pechar o debate, señor Taboada, un minuto. Gracias, señor presidente. Eu creo que ben pouco entenderon esta moción. De execución de presupuestaria, creo que xa se falou noutra intervención. O diñeiro non ten a Xunta, señor Efrén, non ten a Xunta. O diñeiro teñeno o Goberno do Estado, a través dun plan que é público. Se non somos capaces de xestionalo, non se quere, pois tamén se pode contratar unha consultora, non vai ser a primeira vez que se fai. O mellor ele elaboranos un proxecto. Volvo a dicirlles, non desaproveiten a oportunidade de dotar os camiños de Santiago desas sendas paralelas que todos os concellos do camiño estamos deseando facer. Se, por se acaso non saben onde hai que xestionalo, eu sí que me ofrezco a dicírllelo. É o Plan Xacobeo, anunciado pola ministra, e o organismo que o xestiona é o SETUR, en Madrid. O mellor, se presentamos un proxecto para facer todo isto máis alá de que poidamos arreglar máis ou menos metros de vías provinciales, sí que podemos mellorar a seguridade vial nos camiños de Santiago e ofrecer outra imaxe. Moitas gracias. Gracias, señor Taboada. Hoxe que en todo o pleno non dixen nada, vou dicir unha cousa. No período 14-20, e estes son datos seus da Xunta de Galicia, nese período de financiación europea, vostedes van a ter que devolver agora 1.400 millóns de euros. O 51%. 1.400 millóns de euros. Aparte de ser unha vergonza e de poñernos colorados en Europa, se nos facilita o que nos toca proporcionalmente a Diputación de Lugo, arreglamos as vías provinciales todas varias veces. Todas varias veces. Iba a acabar ustedes a foto do bache automáticamente. E o da pala para sacar os autobuses dos baches. Seguro. Diga yo, 1.400 millóns de euros hai que volver a Europa. E non é vergonzoso eso. Tende as necesidades que temos en Galicia. Temos que poñernos colorados diante dos europeos. Pero non, é mellor que volvan a Bruselas que repartilo nas 4 diputacións proporcionalmente. Por exemplo, porque a financiación, señores do Partido Popular, a que ven do Estado e o Estado de revirta das comunidades autónomas, tamén as comunidades autónomas teñen que descentralizar hacia a administración local. Ou é que temos un novo centralismo autonómico? Por favor. De verdade. É unha vergonza ter que devolver a Europa 1.400 millóns de euros. Miren por onde o miren. Miren por onde o miren. Díganlle algo a quen non executou, que claro, ahora temos que poñernos colorados e vamos a pedir a Europa máis diñeiro. Dirán ustedes, e para qué? Pero se non saben invertir. Aprendan primeiro a invertilo e logo veñan pedir máis. A verdade é que é unha auténtica vergonza. Isto é vergonza. Poñerse colorado en Europa. Por non dar gastado un diñeiro. El 51% nos dá gastado. Hombre, por favor. Hai que ser malos. Hai que ser malos. E se mira usted o IGAPE, iso xa é de pena. Nunha crisis económica como a que temos, a baixa execución do IGAPE, incluso con capital risco, pero isto é para que está ese organismo. Si é Instituto Galego de Promoción Económica, pero que promociona? En fin, é mellor non se facer máis preguntas, porque senón... Rematado o debate, sometemos a votación a moción do Grupo Popular.
Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 12, votos en contra 13, non hai abstencións, queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 13, que é a dación de conta da Declaración Institucional polo Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Como isto xa se publicitou, de acordo por todos os grupos, o que lle pida a señora secretaria é que incorporen o texto á acta, e, por lo tanto, estamos todos de acordo en seguir loitando contra a violencia de xénero. Punto número 14. Damos conta dos acordos da Xunta de Goberno en relación coa modificación, sustitución de investimentos do Plan Único 2020-2021 de varios concellos. Punto número 15. Dación de conta da información económica a 30 de setembro de 2021. Punto número 16. Dación de conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera a 30 de setembro de 2021 e tamén as previsións a 31 de decembro de 2021. Punto número 17. Dación de conta do informe dos meses de xullo, agosto e setembro de 2021 relativo ao cumprimento de prazos do Real Decreto 365/2014 da Diputación Provincial de Lugo e do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Punto número 18. Dación de conta do informe do terceiro trimestre de 2021 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Perdón, de 2021, aquí sobra un cero ou falta sobre algo, porque pon 20.210. Sobre o cero. Por tanto, é da Lei 15/2021. Punto número 19, dación de conta do informe definitivo Auditoría de Sistemas Anual do exercicio 2020 de verificación do cumprimento das condicións de funcionamento do rexistro contable de facturas segundo establecido na Lei 25/2013. Punto número 20. Dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de outubro de 2021. Punto número 21. Comunicacións de Presidencia, que eu sepa non hai, señora Secretaria, non hai ninguna. E punto número 22. Rogos e preguntas. Temos regulamentariamente presentados dous rogos e unha pregunta do Grupo Popular que formulará don Javier Castiñeira, así que, polo orden que os teño, formule primeiro os rogos e logo a pregunta. Gracias, presidente. Un rogo, neste caso, para a terra do señor Cunqueiro, para Mondoñedo. Constatado que a estrada Lugo P 3103, que vai dende Lindín, pasa por Santa María Maior, chega a LU 124E, ramal ao Campo do Castro, no concello de Mondoñedo, conta cun un tramo, concretamente o tramo que é o que máis mal está, que é o que vai dende a Igrexa de Santa María da Maior, un pouquiño máis para adiante, ata algo antes de chegar a Braña, concretamente entre os kilómetros 5,4 e 7,3, que presenta un acusado déficit de mantemento. Polo tanto, o Grupo Provincial do Partido Popular solicitamos que, por parte do Servicio de Vías e Obras da Diputación de Lugo, do que directamente é responsable o señor presidente, se proceda de maneira inmediata a efectuar as xestións necesarias para a reparación no menor tempo posible do tramo desta estrada, que se atopa nun considerable mal estado de conservación. Formulo o seguinte rogo. O seguinte rogo son queixas de moitos comerciantes, constatado que xa rematou hai máis dun mes o prazo de xustificación do programa Bono Impulso desta Diputación, así como as numerosas queixas, como dicíamos, de numerosos autónomos e empresarios que aínda non percibiron a axuda estipulada. O Grupo Provincial do Partido Popular solicita que se proceda de maneira inmediata a efectuar os pagamentos a autónomos e empresarios adheridos ao programa Bono Impulso
da Diputación correspondentes aos bonos aplicados ao abeiro deste programa. Ben, formula a pregunta, por favor. Gracias, novamente, presidente. Decirlle que somos críticos, pero tamén é certo que agradecidos cando o presidente cumple cousas que se piden aquí neste pleno, concretamente unha que pedimos hai pouco tempo, que era que se reunise cos bombeiros de Sarria, Chantada e Lemos, que nos lo pediron eles mesmos, e vemos que foi a eses sitios e a verdade é que, agradecémoslo. Tamén dixo aquí que isto era algo entre a Xunta e a Diputación, efectivamente, he participado, pero cando se trata de anunciar cousas, pois vai vostede solo, iso tamén é certo. Ceñíndonos á pregunta, a Diputación de Lugo abandonou a reunión coa Xunta de Galicia sobre os grupos de emerxencia supramunicipais, sen comprometer a súa aportación económica para o mantemento deste servicio. O convenio en vigor remata o 30 de decembro. A pregunta é moi clara. Que ten previsto a Diputación de Lugo en relación coa aportación ou non da súa porcentaxe para o mantemento durante o ano 2022 ata o 2024 deste fundamental servicio para a seguridade dos cidadáns da provincia? Moi ben, moitas gracias, señor Castiñeira. Para dar resposta a esta pregunta, ten a palabra a dona Pilar García Porto. Gracias, señor presidente. Bueno, señor Castiñeira, primeiro dicirlle que minti, unha vez máis. No párrafo que ten xusto antes de formular a pregunta, onde fai unha pequena exposición de motivos, di sen comprometer a súa aportación. Vexo que non informan ben desde Santiago e que vostede se limita únicamente a recoller testimonialmente o que apareceu publicado en algún medio de comunicación, pero as mentiras son un problema seu, non noso. No tocante ao traballo que fai nesta Deputación, sí que lle vou a decir algo, porque podo comprobar que vostede non mirou, polo menos non leu, o orzamento desta casa, porque se o lera, vou facilitar eu, porque nin o leu, nin quen lle facilita as intervencións do Pleno fixo, porque se o tiveran feito, poderían comprobar na páxina 40 dese orzamento cal é o compromiso desta casa, desta institución, desta Deputación, para o vindeiro ano con respecto aos GES. Dito isto, señor Castiñeira, se animo a que siga traballando, porque algo máis debe facer, dende logo. Gracias, señor Portón. Se quere repreguntar, ten a palabra. Preocúpame que, efectivamente, estando esa partida, vostedes non fagan como fixo a Diputación de Ourense e non firmasen o acordo que firmou a FEGAM e que firmou tamén a Xunta de Galicia e a Diputación de Lugo. Entón, como tendo esa partida, por que non firmaron ese acordo que garantiza o futuro dos GES na nosa provincia a partir de xaneiro ata o ano 2024? Por que non firmaron o acordo? Moitas gracias, señor Castiñeira. Pois nada, darálle cumprida a resposta a doña Pilar. Sí, señor presidente. Señor Castiñeira, mire, eu estou ya feita a que nos plenos se repregunte sobre a pregunta, non a que se formulen preguntas novas. A min educaronme así en Antas. E despois tamén vin que aquí na Deputación era igual. Pero vexo, insisto, en que a vostede desde Santiago non lle dan información e vostede quere quedar ben diante dunhos cuantos traballadores dos GES que, dende logo, teñen toda a información e coñecen que a única institución, as únicas institucións que os están defendendo son as administracións locais, precisamente. E mire, o certo é que, como lle acabo de dicir, na páxina 40 do orzamento desta institución para o ano 2022 está recollida a cantidade que coincide exactamente coa do ano anterior, pero insisto no que dixemos nalgún encontro máis, e é que un convenio ten que ser negociado a dúas partes, cousa que a Xunta de Galicia non fixo, unha imposición unilateral, e, ademais, facéndio en atención a un modelo que, tal e como están dicindo os xulgados dende o ano 2017-18, nos que hai sentencias, se está promovendo unha contratación en fraude de lei. Como pode ver, o motivo non é meramente económico, senón que, cuestionando o
o modelo que temos vixente que non é válido nin para concellos, nin é validado por secretarios e interventores dos concellos, tal e como se está comprobando, nin nós podemos incitar aos concellos a que sigan por esta vía, porque os estaríamos animando, sabendo, a sabiendas, a cometer fraudes de lei na contratación. Polo tanto, a cousa lle máis seria do que lle contaron. Cando teña algunha dúbida ao respecto, se quere falamos. Gracias. Moitas gracias, señora Porto. Unha aclaración antes de levantar a sesión do que comentábamos antes dun erro no punto 18, donde sobraba un 2, por lo tanto, é a Lei 15/2010. Digo, a efectos de acta. Bueno, pois non habendo máis asuntos no orden do día, levantamos a sesión. Moitísimas gracias.